Empezamos. Ben, boa tarde a todos e a todas. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno que correspondía ao martes 30 de setembro e que se celebra hoxe luns 6 de outubro. Antes de comezar, ademais, quero dar as gracias de corazón a toda a corporación, sen excepción, polo trato agarimoso e impecable hacia min e a miña familia estes días. Moitas gracias. E agora sí, señor secretario, damos comezo. Ben, boas noites a todos e a todas. O primeiro punto de orden do día é a aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior. Punto seguinte. Dar conta de decretos da alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. E o terceiro punto que é xestión de planes, proxectos e programas base náutica e paseo de la tolerancia. Voceiro do equipo de goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, como é coñecido por todos e por todas as concelleiras e concelleiros que formamos parte desta corporación, dentro das medidas consensuadas entre o Concello de Betanzos e a Reserva da Biosfera para incluir nese plan de sostenibilidade turística para a promoción do ecoturismo familiar, a devandita Reserva, na solicitude que tramitou a esos fondos de sostenibilidade turística, incluiu dúas actuacións, entre outras en Betanzos. Estas dúas actuacións das que estamos a falar hoxe son a construción dunha base náutica no entorno do Paseo da Tolerancia por un importe de licitación de 243.000 euros e a instalación dun pantalán tamén no mesmo Paseo da Tolerancia por un importe cercano aos 127.000 euros. Estas dúas actuacións xa están licitadas e os contratos asinados, e agora para a súa instalación no tocante á base náutica hai que facer unha modificación na catalogación da parcela afectada, o sea, no Paseo da Tolerancia, posto que, de acordo coas normativa urbanística do Concello, é dicir, polas normas subsidiarias que están en vixencia, o suelo está cualificado como solo libre e zona verde, e para poder levar a cabo esta implantación e a posterior construción da devandita base náutica, pois o solo, tal e como figura no informe técnico municipal, debería de ser un equipamento deportivo e recreativo, conforme o artigo 42.5 da Lei 2/2016 da Lei do Solo de Galicia. Por lo tanto, estamos a falar da implantación dun edificio de uso cultural e recreativo no que se respetarían os criterios ambientais, paisaxísticos e de integración urbana establecidos na normativa municipal, e a ocupación do solo sería inferior ao 20% e a altura máxima permitida non superaría os 7 metros, conforme as condicións recollidas nos artigos 25 e 27 das normas subsidiarias. A base será algo máis que unha infraestructura, será un espazo de encontro entre a cidadanía e o seu entorno natural. Entendemos que vai a ser unha ferramenta para a divulgación científica e ambiental e un motor de dinamización turística e económica para o noso Concello. Por lo tanto, estamos falando ante unha nova instalación que vai a atraer máis visitantes ao noso Concello para fomentar un turismo de calidade basado no entorno natural. Por lo tanto, que propoñemos a este pleno é, primeiro, cambiar o uso do paseo fluvial VF a equipamento deportivo e recreativo, instalación dunha base de actividades náuticas nos terreos dotacionais municipais definidos como Paseo da Tolerancia sin número, na ficha 610 do Inventario Municipal de Camiños do Concello de Betanzos, de acordo á documentación do proxecto técnico achegado a base de actividades náuticas en Paseo da Tolerancia, redactado por Miguel González Conde, arquitecto colexiado número 5068. Segundo, publicar este acordo no Diario Oficial de Galicia e no Boletín Oficial da Provincia. E terceiro, remitir o acordo a Consellería de Sanidade, Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio da Xunta de Galicia, departamentos municipais interesados na súa tramitación para os efectos oportunos. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Primeiro, quisiera dar a señora alcaldesa e a toda a súa familia por esta gran pérdida. Continúo. Creemos positivo este cambio de uso del Paseo de la Tolerancia, una base de actividades que redundará positivamente a dar a conocer y divulgar el río Mandeo y todo su contorno, convirtiéndose además en un centro de actividad cultural, por lo cual nuestro voto no puede ser otro que favorable, por supuesto. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas, boa noite a todas.
Pois entendemos que o paso previo para construir esa base náutica que xa se explicou nunha mesa de contratación, esperamos que sexa para aproveitamento de todos e que non se convirta en outro edificio sin uso que quede á beira do río. Insistimos sempre en que calquer investimento para Betanzos que sexa renovarnos é bon, e esperamos tamén que teña un impacto o menos lesivo para a zona onde se instala, posto que é a riqueza do noso pobo en realidad. Pola nosa parte, o noso voto vai ser favorable tamén. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Boa noite a todos e a todas. Ben, pois estamos a falar, como explicou o voceiro do Grupo de Goberno, dunha infraestructura que porá, lóxicamente, en valor todo o que ten que ver co noso río, en concreto co río Mandeo, e ademais que dará, de alguna forma, un servizo moi importante e moi necesario a moitas usuarios e usuarias do río en sí. E ademais conta cos parabéns de todas as asociacións e clubes que están vencellados tanto a actividade deportiva como de lecer e de tempo libre. Polo tanto, benvida sexa e, por suposto, contará co voto favorable do Partido Popular, máis nada. Moitas grazas. Voceiro do equipo de goberno. Nada máis que engadir, agradecer o voto favorable de quen así o manifestou e nada, por aclarar, como se puido comprobar nas mesas de contratación, entendemos que o impacto que vai a producir esta construción no entorno totalmente compatible, tanto en alturas como en volumes como en materiais. A licitación xa está realizada, como dicía, e tanto a construción como a posterior explotación vai a ser a conta da adxudicataria, como non podería ser de outra maneira. Por lo tanto, entendemos que o edificio vai contar con un uso continuado no tempo e a verdade é que vai a mellorar a zona de forma sensible e dotala de máis actividade e actividade de calidade. Moitas grazas. Voceira popular. Ben, pois, señor secretario, entendo que este punto se aproba por unanimidade de todos os grupos. Pasamos ao punto seguinte. Que é o punto cuarto, contrato mixto de obra e suministro para a mellora eficiente do alumbrado público no Concello de Betanzos, fase 4. Voceiro do equipo de goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, este Concello concorriu unha convocatoria de axudas do IDAE para alumeados singulares, convocatoria que se baseaba na obtención dun préstamo a 10 anos para renovar instalacións eléctricas no noso Concello. Despois desos anteriores proxectos que se levaron a cabo e que mudou prácticamente toda a iluminación viaria do noso Concello, quedaba unha serie de puntos sin levar a cabo, posto que os investimentos son elevados e nesta convocatoria fomos quen de conseguir 1.158.000 euros de axuda, de anticipo por parte do IDAE. Neste momento, este acordo que se somete hoxe á votación do Pleno é o último paso para a licitación deste novo proxecto que mudará as instalacións luminosas en varios viarios municipais, concretamente en zonas como son Viucha, Sanxeao, Bravío, Tabacos, Caldas Barras, a Cea, o Paseo da Tolerancia, zonas do casco histórico, ou mesmo a zona de Bellavista e o polígono industrial de Piadela. O proxecto do que estamos a falar recolle a sustitución de 803 luminarias e están alimentadas de entre 31 centros de mando e as principais características da instalación a día de hoxe é que 16 centros de mando están en mal estado. As luminarias non cumplen, parte das luminarias non cumplen coa regulamentación de eficiencia enerxética debido aos cambios normativos e a cualificación enerxética das instalacións é deficiente, non acadando en ningún caso o nivel A.
con esta actuación pois se sustituirían todas as luminarias por outras con tecnoloxía LED, se unificarían e se darían de alta todos os centros de mando e se reformarían de forma integral todas as instalacións eléctricas. En resumo, pasaríamos de 842 puntos de luz a 826, dunha potencia instalada na actualidade de 130 kilovatios a 61,99, aforrando un 71% de enerxía eléctrica, pasando 265.600 kilovatios hora ao ano que se acadaría, e cando viñamos dun consumo de 568.000 euros e o que se traduce en euros co custo da enerxía, pois un aforro duns 100.000 euros anuais. Xa non só aforro económico, sino aforro enerxético e diminución da pegada de carbono debido a menor consumo enerxético. Polo tanto, entendemos, ante un proxecto que vai a mellorar a iluminación viaria, vai a mellorar as instalacións eléctricas do Concello, vai a mellorar o consumo eléctrico e vai a forrar cartos para o Concello. Polo tanto, o que se propón ao Pleno da Corporación é o seguinte: primeiro, aprobar o expediente de contratación mediante procedemento aberto para contrato mixto de obra e suministro para a mellor eficiencia de alumbrado público no Concello de Betanzos, fase 4, convocando a súa licitación. Segundo, aprobar o gasto correspondente en caso de conformidade do informe de fiscalización que se emita pola intervención. Terceiro, aprobar os pregos de cláusulas administrativas particulares e de prescripcións técnicas que rexerán o contrato. Cuarto, publicar o anuncio de licitación no perfil do contratante co contido contemplado no anexo 3 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público. Quinto, publicar no perfil do contratante toda a documentación integrante do expediente de contratación, en particular o prego de cláusulas administrativas particulares e de prescripcións técnicas, así como os membros da mesa de contratación, e publicar a súa composición no perfil de contratante. A documentación necesaria para a presentación das ofertas ten que estar disponible o mesmo día de publicación do anuncio da licitación e delegar na Xunta de Goberno local, previa comisión de programación, os actos da administración e aqueles outros relativos a esta licitación co propósito de agilizar o procedemento e ser traslado do presente resolución aos distintos servizos administrativos da Corporación e dar conta ao Pleno da Corporación na primeira sesión que se celebre en cumprimento do disposto do artigo 42 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das entidades locais. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non ha escrito. Es un proyecto ya aprobado en esta sala, por lo cual no vamos a ser obstáculo para su licitación. Muchas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas e moi boa noite. Ben, esta é a cuarta fase dos proxectos do IDAE. A nosa postura diante deste tema sempre foi a mesma, foi sempre favorable e foi sempre desa maneira porque resulta duplamente interesante. Por qué? Por todas esas cuestións que mencionaba o voceiro do equipo de goberno, porque nos axuda a reducir os custos da factura eléctrica municipal, moi interesante xa de por sí, porque mellora a eficiencia enerxética e obviamente tamén porque contribúe a un desenvolvemento máis sustentável. Deixando claro que a nosa postura é favorable, que apoiamos esta cuestión sen cortapisas, simplemente mencionar un apuntamento. Debemos lembrar que unha das cuestións que nos levaran a pedir ese primeiro crédito a unha entidade bancaria privada eran precisamente problemas pola tardanza na cobranza das subvencións do IDAE. Esperemos que esta subvención, con un montante tan elevante como mencionaba o voceiro do equipo do goberno, non nos ocasione un novo quebranto nas contas municipais, porque, ben, xa bastantes problemas temos nese sentido, non nos gustaría que unha cuestión tan positiva nos levara a un novo problema nese sentido. Dito isto, reitero o noso voto positivo, nada máis nesta primeira intervención. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois, tal e como expuxo o voceiro do Grupo de Goberno, pois, todo o que significa, non, este asunto, este punto que estamos a tratar, pois, trátase de puntos positivos, non? Dicir, tanto no que ten que ver, pois, co aforro no consumo, que evidentemente leva implícito, pois, un aforro importante na factura da luz, non? Que vai a ter que pagar o Concello ao longo, pois, dun ano, e despois, evidentemente, pois, a importancia da eficiencia, non? No consumo, que, bueno, pois todo debe de ir, non? Hacia eso,
hacia comportamentos no consumo máis responsables, tal e como explicaba o voceiro do Grupo de Goberno, evidentemente isto suporá un aforro importante no que ten que ver no consumo, evidentemente nos euros, e na eficiencia do consumo, e tal e como se pode comprobar xa nas 3 fases anteriores, que é dicir, xa hai unha hemeroteca que así o confirma e, polo tanto, evidentemente, tal e como amosamos sempre, o noso voto neste caso vai a ser favorable, máis nada. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Sí, nada máis que engadir, recordar que nos outros idais o problema orzamentario que se ocasionou foi que o Concello tivo que facer fronte ao 100% do pagamento da axuda e non xerou ese crédito orzamentariamente ata que se nos ingresou, polo tanto hubo un descuadre orzamentario que non de liquidez neste caso, como se trata dunha operación de préstamo e un crédito a devolver en 10 anos con 12 meses de carencia, xa están nos orzamentos cuantificado o ingreso e o gasto, non vai haber un descuadre orzamentario. Moitas grazas, concelleiro non escrito, voceira popular. Pois, señor secretario, que se someta a votación, porque non todos os grupos ou entenden. Votos favorable? Sí? Pois, disculpen, pois entón apróbase por unanimidade de todos os grupos este punto. Pasamos ao punto seguinte. O punto quinto, moción do PP para reclamar o servicio ferroviario de cercanías ata Betanzos. Voceira popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible confirmou a semana pasada no Congreso dos Diputados que está a ultimar, a través da empresa pública de enxeñaría INECO, un estudo sobre as posibilidades de implantación e desenvolvemento dun servizo de cercanías no eixo atlántico ferroviario. Segundo as informacións publicadas en múltiples medios de comunicación, dito servizo podería artellarse en 4 zonas, sendo unha delas a área metropolitana da Coruña, polo que Betanzos atópase ante unha oportunidade histórica para mellorar a conectividade da súa área funcional, achegándolles novas opcións de mobilidade sostible a persoas traballadoras, estudantes, usuarias de servicios públicos e turistas. Actualmente, as conexións ferroviarias de Betanzos co nodo principal da Coruña limítanse aos servizos dende a estación de Betanzos Infesta con tempos de 24 a 38 minutos e dende a estación de Betanzos Cidade con tempos de 34 a 44 minutos. En ambos os dous casos, con frecuencias insuficientes e con características moi alonxadas dun servizo de cercanías no referente a accesibilidade, embarque rápido, material rodante e tarifas. Ademais, o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible está a tramitar o bypass de Betanzos, que conectará a liña León a Coruña, coa liña Betanzos Infesta Ferrol, e que está pensado para reducir os tempos na liña Coruña Ferrol. É imprescindible coordinar esta obra co deseño do novo servizo de cercanías para garantir que Betanzos gañe conectividade e non supoña unha degradación do servizo para os usuarios de proximidade. Dende o Partido Popular de Betanzos abogamos por avanzar nun modelo máis ambicioso de mobilidade sostible, coa intermodalidade como panca de desenvolvemento local, priorizando o tren de proximidade como alternativa idónea para absorber fluxos troncais con maior regularidade de frecuencias e velocidades comerciais. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. 1. Instar ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible e a Empresa Pública de Enxeñaría INECO que incorporen de forma prioritaria o corredor a Coruña-Betanzos na planificación, despregue e arranque operativo da primeira fase do Servizo de Cercanías en Galicia con opción de continuidade ata Pontedeume. 2. Solicitar ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a empresa INECO e a Renfe que o futuro servizo de cercanías a Coruña-Betanzos garanta unha cadencia mínima de 15 minutos en horas punta e de 30 minutos en horas valle, con todas as paradas necesarias para capturar demanda, unha tarificación integrada cos abonos de cercanías e prezos da área de transporte metropolitano da Coruña, trens aptos para explotación intensiva con acceso rápido, múltiples portas e alta aceleración e frenado. 3. Solicitar ao Concello da Coruña e a Xunta de Galicia a plena integración intermodal
na estación da Coruña intercambio tren-bus urbano e a dotación de aparcamentos disuasorios na contorna das estacións de Betanzos. 4. Instar ao Goberno local de Betanzos a creación inmediata dunha mesa de mobilidade cos grupos municipais, Xunta de Galicia, Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible, Renfe, Adif, empresas e comunidade educativa para o seguimento da petición do Servicio de Cercanías a Coruña Betanzos. 5. e último, trasladar este acordo ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible, a Xunta de Galicia, INECO, Adif, Renfe, o Concello da Coruña e colectivos empresariais e educativos da contorna de Betanzos. Mais nada. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Alcaldesa, ben, pois entendemos que esta moción chega nun momento que é clave para Betanzos. O debate do cercanías, pois entendemos que tamén que non é soamente unha cuestión de trens, é unha cuestión de oportunidades para os nosos veciños, de vida diaria e tamén de unha oportunidade para a economía local e tamén a sustentabilidade. Moitas persoas teñen que desplazarse a Coruña e a outros lugares cercanos, como pode ser Ferrol, e os horarios actuais a realidade que non permiten organizar a xornada laboral ou a xornada educativa de forma cómoda. Moita xente, ao final, acaba dependendo do coche e isto que supón pois, son máis gastos para as familias, máis presión no tráfico e tamén moita máis contaminación. Se entendemos isto dende a cidade, dende Betanzos, no seu conxunto, pois un servicio de cercanías eficaz non solamente facilita os desplazamentos diarios, sino que tamén conecta Betanzos con oportunidades que se ofrecen nas cidades próximas, acceso ao emprego, formación e ademais servicios que agora resultan difíciles de combinar. Ademais, entendemos que un tren frecuente, un tren cómodo, beneficia o comercio local e, sobre todo, beneficia o turismo, permite que haxa visitantes que accedan facilmente á cidade sen depender do coche. É verdade que existe o autobús, mas entendendo-a como unha opción útil, non entendemos que sea sustitutiva do tren. O bus ten limitacións de horario e, ademais, percorre rutas que son máis longas. O tren de cercanías permite reducir os tempos e, ademais, aumenta a regularidade e ofrece unha alternativa fiable e sostible que complementa os servizos actuais. Vemos que esta moción pode ser un punto de partida. Imos apoiar a proposta porque entendemos que significa pois enviar unha mensaxe clara ás outras administracións que son superiores, non? Betanzos necesita estar ben conectado, pero isto tamén implica compromiso, seguimento activo, presión política e participación para que o servizo se deseñe pensando nas necesidades reais da xente. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Ben, en primeiro lugar, damos a benvida, poñía o PP de Betanzos, pero quero darlle as dereitas de Betanzos a esa reivindicación dun modelo de mobilidade que prime o tren de proximidades. É certo que neste tema, como no da AP9, o BNG leva moitos anos de traballo de reivindicacións e de mocións traídas a este e a outros plenos ao longo de todo o territorio galego. Xusto coincide con agora que o PP non goberna no goberno do Estado, supoñemos que é unha coincidencia, que o PP se lembre de que en Betanzos hai 2 estacións de tren. Grazas por subirse a este tren, literalmente. Ben, nos levamos anos pedindo mellores na liña da Coruña-Betanzos-Ferrol, porque a liña é a Coruña-Betanzos-Ferrol, non se esquezan de Ferrol, que tamén é parte do eixo atlántico, ata ali chega o Atlántico, e o goberno nunca nada fixo, pero non o fixo nin o goberno de Aznar, nin o de Zapatero, nin o de Rajoy. Se o fai agora o PSOE de alguma maneira porque a aritmética non dá e o BNG o está forzando así un pouquiño. Ben, mas se nos centramos na súa moción, parécenos unha moción positiva, mas desde o noso punto de vista queda un chisquiño pequena. E por iso lles queremos explicar por que nos parece pequena. En primeiro lugar, polo enfoque localista. É dicir, falan da Coruña de Betanzos. Esquecendo que a cuestión do tren de proximidades non é a cuestión que lle afecta a Coruña de Betanzos, non, hai que ver un modelo en chave nacional que lle afecta a todo o territorio galego, porque Betanzos, pola súa posición estratégica dentro do territorio galego, non só debe conectarse coa Coruña, debe conectarse con Ferrol, con Lugo, o grande esquecido no tren, e tamén con Santiago de Compostela, e vía Santiago de Compostela, con Vigo e con Pontevedra. Redúcennos neste sentido non un simple satélite da cidade da Coruña, cando nós, pola posición estratégica que temos no centro do Golfo Ártabro, temos un abano de posibilidades moi amplo. A segunda cuestión por la que nos parece que se queda moi pequena, porque reducen a cuestión da mobilidade ao tren.
falan de crear unha mesa de mobilidade, na súa moción mencionase que isto é un modelo ambicioso e mencionan a outra pata do modelo de mobilidade, que é a mobilidade por estrada, o bus. E supoñemos que non o mencionan por unha cuestión de esquecemento, non porque iso levaría consigo instar a Xunta de Galiza a que cambie o seu plan de transporte por estrada e que recupere aquelas liñas de bus que foron perdidas con eses cambios que se instauraron hai uns anos. E por iso lles queremos presentar unha emenda á súa moción para ampliar todas estas cuestións que lles mencionamos, unha moción que lles vai entregar a miña compañeira, na que, en primeiro lugar, en todos os casos en que se indica a liña Coruña-Betanzos, incluímos a Coruña-Betanzos-Ferrol, por entender que é unha liña moito máis ampla. Ademais, na cuestión das liñas, falan vostedes de 15 minutos e de prezos que se adapten ás necesidades. Ben, non debemos ser tan estritos, debemos adaptar as liñas ás necesidades dos viaxeiros. Entón, ofertar unhas viaxes que garanta o servizo para as persoas usuarias segundo as súas necesidades laborais, académicas e familiares. É dicir, adaptando sempre as liñas àquilo que a sociedade demanda. Non cinguirnos a 15 ou a 30 minutos, non. Escoitar aos usuarios e cinguirnos ao que eles nos solicitan. E tamén engadir un quinto punto, ou un sexto, colocámoslo entre o cuarto e o quinto porque nos parecía máis pertinente, que di literalmente solicitar á Xunta de Galiza, como parte desa mesa de mobilidade en que vostedes a incluíron, e entendendo a mobilidade nun sentido amplo, a que garanta unha oferta similar no servizo de transporte colectivo por estrada, recuperando as liñas de autobús perdidas e garantindo un servizo de autobús que cubra a demanda académica, laboral e familiar. Entendemos que todas estas cuestións serven para ampliar a súa moción, que son facilmente asumibles se a moción o que pretende é mellorar a conectividade dos betanceiros e das betanceiras e que, por tanto, se non o traen por unha cuestión política, senón por mellorar a mobilidade dos veciños de Betanzos, que a van a apoiar. Nada máis. Grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Ben, concordamos prácticamente en todo o que se dixo por parte das anteriores voceiras. Sempre que houbo al que reivindicar melloras no transporte ben por vía férrea ou ben por estrada, este grupo sempre o defendeu e sempre o apoiou, independentemente de quen formase parte do goberno central. Aprobamos e presentamos aquí mocións sobre o bypass de Infesta ou sobre a mellora do transporte por estradas cando o goberno era do Partido Popular en Madrid e así o fixemos tamén cando foi do Partido Socialista. Por lo tanto, nós sempre que se presente unha moción deste tipo, pois a vamos a ampliar. A moción que se presenta hoxe, ben, é unha oportunidade que se abre, pero non pola presentación da moción, como decía o voceiro dos grupos non adscritos, sino por un anuncio, non, que fixo o ministro de Transportes o día 10 de setembro, no que anunciaba, non, ese estudio para instaurar as cercanías en Galicia, concretamente en 4 zonas. Si é certo que o estudio está sin comezarse, que se prevé que este finalizado a finais do 2025 e que se presente no ano 2026, pero ben é certo que agora estamos nese momento para facernos escoitar, para trasladar as nosas peticións e que Betanzos estea incluído nese estudo no tocante á área metropolitana da Coruña. E como decía a voceira do Grupo Nacionalista, eu non o deixaría solo circunscrito a Betanzos-Coruña, posto que históricamente a liña como tal tamén une Ferrol con Betanzos, sendo Betanzos ese vértice no triángulo, e temos que ter en conta que como cabeceira de comarca non só hacia a cidade de Coruña é interesante conectar Betanzos, sino que tamén o temos que facer ca cidade departamental e cas poboacións intermedias, como pode ser Ponte de Eume ou pode ser Miño, sobre todo Miño, que ten unha dependencia de Betanzos bastante elevada. Por lo tanto, entendemos que ese eixo de cercanías debería de prolongar dende Ferrol. E tendo en conta tamén que a Universidade da Coruña pois ten ali un campus universitario que depende plenamente da cidade da Coruña e onde veciños e veciñas de Betanzos tamén pois acuden aos seus estudos. Vemos que dentro do goberno de España se están empezando a dar
a ver a luz sobre estas demandas históricas, como é o caso do bypass. Vemos que está en estudio informativo, que xa superou o trámite de exposición pública, e vemos como este estudo ten un presuposto de licitación de 28,97 millóns de euros para recoller ese novo trazado, e que entre outras infraestructuras vai a recoller 2 viadutos, un de 36 metros e 8 de preto de 1 kilómetro de longo, para salvar as estradas existentes e o regato e o río Callou ao seu paso por Bergondo. Polo tanto, esa demanda histórica que sempre viñemos defendendo desde este pleno está en marcha, debería de estar xa conseguida, pero levou o ritmo que levou, e agora, dunha vez por todas, se lle dou para adiante. Polo tanto, dende o Goberno Central se está traballando, e froito dese traballo foi o anuncio que realizou o ministro Óscar Puente. E na mesma liña, non, que citaba a voceira do Grupo Nacionalista, o tema das cercanías, entendemos dende este grupo que tamén require dun transporte metropolitano por estrada que dé solución ás demandas e ás necesidades da nosa veciñanza, un transporte no que se mellora a información nas paradas. Sabemos que moitos usuarios non saben se o autobús xa pasou ou que lle chera incerteza, especialmente cando deben de chegar a Coruña por motivos médicos ou académicos. Un servicio no que se redefinan as frecuencias. Coñecemos a existencia de horarios saturados nos que os autobuses chegan cheos e deixan xente na parada, incluso escolares. Un transporte no que nesas líneas que xa veñen saturadas non se mezcle o transporte escolar co transporte normal, para evitar precisamente eso, que os escolares queden nas paradas, e que se teña en conta tamén as conexións coas universidades e os polígonos industriais. Polo tanto, entendemos que no tocante ao acordo da Mesa de Mobilidade propoñemos que a composición desta se amplíe, posto que entendemos que debe de incluir representantes do Consorcio do Transporte Metropolitano, das concesionarias de autobuses e colectivos venciñais, para tamén dar traslado e ser coñecedores da situación do transporte por estrada. Nada máis que engadir a espera desta achega e das propias achegas que fixo o Bloque Nacionalista Galego para incluir nos acordos da moción, pero insistimos que nos parece ben demandar servicios para a nosa veciñanza, e sempre estaremos aí para defendelos. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, nós non esquecimos nada por ningún motivo, quer decir, nós facemos unha proposta no ámbito do tren, precisamente por ese anuncio do que tivemos coñecemento. Non quere decir que o servicio de autobús por estrada non nos importe, evidentemente, pero estamos a falar dun tren de cercanías porque se dá a posibilidade de, froito dunha pregunta que hai no Congreso dos Diputados, se avanza ou se informa dese posible estudio que se vai a realizar, tendo en conta esas 4 zonas de Galicia, e vimos interesante para o noso Concello, dende un ámbito localista, puramente localista, evidentemente estamos no Concello de Betanzos e no Pleno de Betanzos, e precisamente por iso facemos esta proposta. Evidentemente, todas as achegas que queiran facer neste salón de plenos, evidentemente, benvidas sexan. E volvo a insistir, non é que nos esqueceramos do autobús, nin que descoñezamos todas as dificultades que pode haber no ámbito do transporte por estrada, no que é no servicio de autobús. Hai un organismo que xa está creado aí pola Xunta de Galicia e todos os concellos que forman parte dese área, na que aí se firman unha serie de convenios e entendemos que aí se resolverán ou deberían de resolverse todas as cuestións que se plantexan no día a día. Evidentemente, somos coñecedores das dificultades que hai
e que houbo moitas máis das que hai, pois porque eso se foi adaptando, evidentemente polas queixas e polas achegas dos usuarios e usuarias, que ao final son os que mellor saben cando hai maior necesidade, cando hai maior demanda de autobuses. Aí se fixeron unha serie de ampliacións con respecto aos servicios, que non podemos esquecer que antes non había autobuses directos, nin aos polígonos industriais, nin había autobuses por autoestrada, que eran todos por estrada, evidentemente, pois para dar atendido a todas as demandas que hai, evidentemente sempre haberá xente que non este de acordo. Independentemente deso, volvo a insistir, nos falamos do tren de cercanías por unha cuestión, de tempo, todo o mundo evidentemente supoño que leería ese anuncio que fai o Ministerio e precisamente por eso presentamos a moción. Dito isto, evidentemente non temos ningún problema en incluir todas as emendas que fai o Bloque Nacionalista Galego, máis a achega que fixe o Partido Socialista, para tratar de ter a máxima unanimidade nesta proposta e evidentemente, todo isto redundará en todos os veciños e veciñas que poidan ser usuarios e usuarias actualmente e potenciais usuarios e usuarias neste servicio de cercanías que pensamos que sería importantísimo. E, ademais, sempre defendendo que debe de ser un servicio complementario, que se propoña algo con respecto a cercanías non quere decir que se eximan ou que se eliminen servicios de autobuses, teñen que ser servicios complementarios para tratar de dar a máxima oportunidade, pero tamén para evitar tantos e tantos desplazamentos que todos e todas coñecemos que hai día a día, cada un no seu coche, porque evidentemente se ti non tes un bon servicio de autobús ou de tren de cercanías, terás que adaptarte aos teus horarios, tanto sexas estudante, xubilado ou traballador ou traballadora, evidentemente, o que fai, que non haxa un servicio completo, que haxa moitísimos máis desplazamentos de unha ou dúas persoas soas no coche. E dito isto, para resumir, aceptamos todas as achegas e non temos ningún inconvinte en aceptalas, máis nada. Moitas grazas, queda aclarado, concelleiro non adscrito. Ben, compartimos as reflexións que acaba de facer a voceira do Grupo Popular porque entendemos que son un reflexo da realidade dos nosos veciños. Unha vez máis, o BNG crese o dono de todas as reivindicacións. Nos reafirmamos que Betanzos necesita un servizo de cercanías real, fiable e que funcione para todos, pero esta non é unha reivindicación partidista. Esta é unha reivindicación dos veciños de Betanzos que reclaman máis oportunidades, máis comodidade e máis mobilidade. Por certo, póñense de acordo. Un día somos as dereitas betanceiras e outro día casi que nos imos a pasar ao BNG. En fin, agradecemos que recoñezan a nosa transversalidade e a nosa independencia. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, mencionaba a voceira do Partido Popular que se solventaron os problemas de transporte por estrada. Claro, eso faltaba. Pero creáronse outros. Nenos que non teñen como chegar aos seus centros educativos polas tardes porque se suprimen liñas, porque se solapan os buses e porque hai buses para uns ou para outros. Para todos non. Nenos de Miño que non poden vir aos centros educativos de Betanzos, nenos de Vendrade, de Cuíña que non poden vir pola tarde ao centro educativo. Continúa a haber moitos problemas que non se solventan e que se esconden sistemáticamente. Ben, agradecemos que recollan as nosas achegas, centrándonos na moción. Eses acordos falan de mobilidade, como nós entendemos a mobilidade no sentido amplo do termo. Por iso creemos que era pertinente facer estas achegas, sobre todo porque pensamos que non sería rendível crear unha mesa de mobilidade en que se esquece un dos piares da mobilidade, é dicir, teñen que estar os dous representados porque senón o que podemos facer é malgastar recursos públicos. Podemos duplicar servizos cando non ten sentido,
e que por estrada e por tren se estea dando o mesmo servizo á mesma hora, e sería un malgasto, como dicía, dos recursos públicos. Por iso creemos que as dúas cuestións deben estar presentes nesa mesa de mobilidade se realmente o que queremos é mellorar os servizos á nosa veciñanza e a quen quere achegarse a Betanzos. Agradecemos que aceptaran esas achegas e por iso o noso voto será favorable. Nada máis. Moitas grazas. Voceiro socialista. Nada, brevemente, gracias a ese anuncio do ministro e sobre todo a aposta por o actual goberno pola modernización do sistema ferroviario en Galicia, como así se está a producir, pois temos unha oportunidade que non debemos de perder. Por lo tanto, o acordo que hoxe se aproba neste pleno é totalmente acaecido e beneficioso para os veciños e as veciñas de Betanzos. Nos introducíamos a cuestión de ampliar este transporte dende Ferrol e pola cabeceira pola situación de cabeceira comarcal de Betanzos para darlle maior servicio aos nosos veciños e veciñas e para tamén facilitar que os veciños das outras localidades pois poidan acudir ao noso concello con total facilidade e así tamén pois darlle un pulo ao comercio local e como se fala e así é de que a estación de destino vai a ser unha estación intermodal, pois aunar recursos e que a esa estación intermodal pois se poida chegar ben por tren, ben por autobús, sin solapar servicios e sempre dándolle facilidade aos nosos veciños e veciñas. Entendemos que o transporte por estrada e por la vía férrea deben de ir coordinados, deben de ir da man e por eso introducíamos a cuestión do transporte por estrada, non por outra singularidade, senón simplemente por iso. Entendíamos que así sería un acordo máis máis contundente, para a promoción do noso concello e para darlle mellores e maiores servicios aos nosos veciños e as nosas veciñas. Nada máis que engadir. Ben, pois moi brevemente creo que se vai aprobar por unha unanimidade un acordo completo e moi importante para Betanzos, non só para os betanceiros e betanceiras, senón tamén para moitos usuarios e usuarias da comarca e da contorna que veñen aquí pois a coller o autobús cara a Coruña ou cara a Ferrol ou o tren. Creo que temos a día de hoxe un moi mal servizo ferroviario e un moi mellorable servizo por estrada. É verdade, decía a voceira popular, que se melloraron nalgunhas cousas, si que é certo que a Consellería foi sensible a algunhas cuestións puntuais que ao principio crearon moitos problemas, pero segue a ser un servizo moi mellorable. Eu podería falar de estudantes universitarios de Betanzos que tiveron que alquilar un piso na Coruña porque lles era imposible chegar. E eso, estando a 15 minutos da Coruña ou a 20, pois non debería ocurrir no 2025 no noso país. Entón, coincido, creo que decía a voceira popular, en que é unha oportunidade histórica, en que por fin temos un goberno de España sensible a mellorar a situación das cercanías ferroviarias. É verdade que respondendo a un acordo de investidura co Bloque Nacionalista Galego, é verdade, pero un goberno sensible, pero tamén creo que o acordo que se vai adoptar que aúne os dous servizos públicos de mobilidade é importante e que se abre un futuro de mobilidade sostible para Betanzos que mellorará, sen dúbida, a calidade de vida dos nosos veciños e de toda a comarca. E que, por tanto, debe ser o que nos guíe a as 17 personas que conformamos esta corporación. Así que, señor secretario, entendo que se aproba por unanimidade a moción presentada polo Partido Popular coa enmenda ao completo presentada polo Bloque Nacionalista Galego e a achega
que dixo de palabra o voceiro socialista, pero que podemos pasar por escrito sen problema. É así. Xa está recollida. No que? Me Permite. Sí. Na emenda que presentou o BNG, o punto 5 xa... Recolle a chega. Perdón, non, no punto 4 xa o incluye, non? Que a creación dunha mesa de mobilidade cos grupos municipais Xunta de Galicia e Ministerio de Transporte. Bueno, fala que na mesa de mobilidade, o punto 5, fala tamén do transporte colectivo por estrada, que era do que se... Eu non fixen un texto tasado, simplemente que se incluíse ao Consorcio de Transporte Metropolitano, pero con esta redacción vale perfectamente, así non hai que emendar a emenda. Moi ben. Pois, Vamos ao punto seguinte. exactamente, aprobámoslo por unanimidade e pasamos ao punto seguinte. Que o punto sexto, a moción de concelleiro non adscrito sobre posta en marcha dunha campaña de concienciación cidadá. Concelleiro non adscrito ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, vou a comezar dunha forma un pouco diferente e é dando contexto ao porqué desta moción, porque si é verdade que moitas veces, e eu me incluo seguramente un dos que máis, vimos aquí a criticar e a tratar de poñerlle as pilas ao goberno en facer ben as cousas no tema da limpeza, no tema dos solares que necesitan un repaso, no tema da atención ás nosas rúas. E é verdade que moitas veces é importante que os concelleiros que estamos aquí, ademais de escoitar, cando nos dan os parabéns, escoitemos cando nos tiran un pouquiño das orellas, non? E froito disto, pois, unhas veciñas deste concello pois trasladáronnos que moitas veces as responsabilidades non son solamente dunha administración, sino que son compartidas, e para a nosa sorpresa trasladáronnos o que vai anexo a esta moción, que é pois un decálogo de boas prácticas cidadáns en materia de limpeza. Isto foi xa hai 6 meses, froito dunha negociación, digamos, informal polas rúas, fomos madurando un pouquiño a idea, froito diso ven aquí esta moción. O decálogo non o vou a ler por cuestións de tempo, teñeno todos os grupos, farémolo público tamén nas nosas redes sociais, que polo momento aínda son as nosas persoais, pero si vou a dar paso á lectura da exposición de motivos para que os veciños coñezan un pouco o que hoxe venimos aquí a propoñer. A limpeza viaria e o cuidado dos espazos públicos son elementos esenciais para a calidade de vida das veciñas e veciños de Betanzos, e tamén para a imaxe que proxecta a nosa cidade. O noso valioso casco histórico, o seu entramado urbano singular e o privilexiado entorno natural xunto aos ríos Mandeu e Mendo requiren unha atención constante en materia de salubridade e mantemento. Se ben o Concello dispón de servizos municipais de limpeza e o Consorcio das Mariñas xestiona a recollida de residuos e o servicio de colectores, manter unha cidade limpia non depende únicamente das administracións. A implicación da cidadanía resulta imprescindible. Con frecuencia observamos condutas incívicas, bolsas de lixo fora do horario, colillas e pequenos residuos nas rúas, solares e baixos abandonados, acumulación indebida de embalaxes, pintadas nas paredes e incluso tamén en paredes privadas, en xeral, actos que xeran molestias, dan a imaxe urbana e repercuten negativamente na convivencia. É por iso que consideramos necesario reforzar a corresponsabilidade cidadá mediante unha campaña de concienciación que lembre non só os dereitos, senón tamén os deberes de cada veciña e veciño. Creemos que unha cidade limpa é unha tarefa compartida e que con pequenos xestos cotiáns todas e todos podemos contribuir a mellorar Betanzos. Xunto a esta labor pedagóxica, é preciso reforzar os medios municipais, desde a ampliación e o correcto mantemento das papeleiras ata a mellora da coordinación co Consorcio das Mariñas, evitando saturacións nos colectores e optimizando a xestión de recursos. Neste senso, é importante destacar que existen queixas veciñais nas parroquias de Betanzos pola pouca frecuencia na recollida do lixo, o que xera preocupación entre a cidadanía e afecta a calidade de vida nas zonas rurais. Con estas medidas, combinando a concienciación cidadá coa mellora dos servizos públicos, conseguiremos unha cidade máis limpa, máis saludable e máis atractiva para as betanceiras e betanceiros como para quenes nos visitan. É polo exposto que propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, por en marcha unha campaña municipal de concienciación cidadá sobre limpeza viaria, responsabilidade compartida e convivencia, que inclúa a difusión dun decálogo de boas prácticas.
Segundo, promover a colaboración ca hostelería, comercio e grandes superficies para coordinar horarios e formas de depósito de residuos, evitando focos de suciedade e malos cheiros. Terceiro, exixir aos propietarios de solares baixos e edificacións en estado de abandono o seu mantemento en condicións de limpeza e salubridade, utilizando as ferramentas legais dispoñibles. Cuarto, ampliar e manter adecuadamente a rede de papeleiras municipais, instalando papeleiras con cinceiro nas zonas de maior uso e vixiando o seu correcto baleirado. Quinto, instar ao Consorcio das Mariñas a reforzar a limpeza periódica dos colectores e das áreas de acumulación de residuos, atendendo especialmente as demandas veciñais das parroquias do municipio, onde a frecuencia de recollida foi sinalada como insuficiente. Revisar e mellorar a xestión da recollida de material reciclable, vidro, cartón e envases, evitando a saturación dos depósitos. Coordinar co Concello medidas específicas para as zonas onde a acumulación de residuos sexa máis problemática. E sexto, establecer un canal de coordinación permanente entre o Concello, o Consorcio das Mariñas, a Policía Local, as asociacións veciñais e o sector hostaleiro e comercial, con reunións periódicas para avaliar resultados e incidencias. Nesta primeira intervención nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Pois nada, como todos sabemos, este tipo de mocións son mocións habituais nestes plenos. É importante manter as nosas rúas limpas e que todo este correcto para o uso da nosa veciñanza, con lo cual parecenos correcta a moción, non temos, vamos votar a favor e non temos máis que decir. Moitas grazas, voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos e a todas. Ben, pois desde o Grupo do Partido Popular imos apoiar esta moción, xa que é evidente que a limpeza e o cuidado dos espazos públicos son cuestións fundamentais para Betanzos. Coincidimos en que a concienciación cidadá é necesaria e entendemos que non debe limitarse a unha campaña puntual, senón formar parte dunha estrategia máis amplia e continuada. Creemos que é importante incorporar accións educativas e participativas, especialmente entre a mocidade e nas escolas, para xerar unha verdadeira cultura cívica e de respeto polo espacio común. E tamén sería positivo aproveitar ferramentas digitais que permitan á veciñanza comunicar incidencias ou a mellora e a coordinación dos servizos. Non queremos que isto quede en papel mollado, senón que se traduza en accións reais e constantes, pois porque a todos nos importa Betanzos e o que verdadeiramente conta é centrarse no que se pode facer de maneira efectiva para mellorar o día a día da cidade e o benestar de todos os que vivimos nela. Mais nada e moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, en canto á moción que hoxe nos traen aquí os concelleiros non adscritos desde o goberno municipal, temos que decir que levamos dando pasos firmes nesta materia. Existe unha coordinación constante entre os distintos servizos municipais e pensamos que o día a día o está a demostrar. Hai planificación, hai calendario de traballos e aínda que sempre xorden incidencias, o importante é a capacidade de resposta. E aí é onde este Concello está a actuar coa máxima eficacia e, sobre todo, compromiso. Porque unha cidade tan viva como Betanzos, como movimento de actividade diaria, sempre vai haber incidencias. Unha papeleira que se enche antes de tempo, un colector que se desborda, unha pintada nova ou unha zona que precisa dun repaso. É o normal. Pero o que realmente importa, como dicía anteriormente, é a capacidade de resposta. En este sentido, o Concello de Betanzos procura responder con organización, con rapidez e con atención constante ás necesidades que van xurdindo. Hai unha presenza real nos espazos públicos, hai un seguimento, evidentemente unha vontade e compromiso tanto por parte deste goberno como dos traballadores municipais en mellorar os espazos públicos da nosa cidade. En canto aos pasos que se foron dando, hai que indicar que se reforzou o persoal de limpeza na zona urbana, incrementáronse os baldeos despois das fins de semanas, especialmente en zonas máis conflictivas, e destinouse unha persoa exclusivamente ao rego e á limpeza de pintades. Ademais, realizáronse axustes organizativos como o servizo de limpeza en quenda de tarde, que permite mellorar a cobertura e dar unha resposta moito máis áxil ante as necesidades que aparecen ao longo de todo o día. Tamén se incorporaron reforzos de limpeza e mantemento nos novos parques, tanto da Rúa Cabildos como na Rúa Travesa, novos espazos que están a recibir unha atención constante e o mantemento que lle corresponde.
E, por suposto, tamén o Parque do Pasatempo, un espazo simbólico para Betanzos, especialmente na súa zona infantil, onde, como sabemos todos, acoden a diario moitos nenos e familias, e onde tamén hai presenza de animais como as ocas. Iso require un mantemento máis constante, tanto pola limpeza como polos depósitos de excrementos que ali se xeran. Trátase, como sabemos todos, dun dos pulmóns verdes máis importantes da nosa cidade, e no que este goberno nos últimos meses reforzou a atención diaria para conservalo nas mellores condicións posibles. Como actuacións, realizáronse limpezas en todos os viais do parque, instaláronse novas bombas no estanque da zona nova, e desde hai apenas uns días hai unha persoa encargada do seu mantemento diario co obxectivo de manter este lugar tan especial sempre nun bo estado. Ademais, estáse a actuar de maneira continuada sobre o mobiliario urbano, pintado e reposición de bancos, colocación de novas papeleiras, así como reparación das existentes, así como melloras nos elementos de iluminación e no ornato das rúas. Son melloras visibles que se notan e que a propia veciñanza recoñece no seu día a día. En conxunto, tamén se fixo un esforzo importante nos últimos anos na instalación de novas papeleiras, moitas delas con cinceiro, por exemplo, na avenida Jesús García Naveira, e así como no casco histórico e noutros puntos da zona urbana. Por tanto, seguimos renovando e ampliando estes elementos segundo as necesidades e as capacidades deste concello. Agora ben, tamén é certo, e tal e como mencionan os concelleiros non adscritos na súa exposición de motivos, que existe un problema de civismo e de respeto polo espazo público en xeral. Non é normal que se pinte unha parede pola mañán e que pola tarde xa apareza de novo pintada. Iso non é falta de limpeza ou deixadez, é falta de respecto polo común. É por iso que tamén estamos a traballar coa Policía Local e coa Garda Civil na detección e sanción destas condutas incívicas e vandálicas que danan a imaxen da nosa cidade día a día. En canto á campaña de concienciación que se propón, é unha iniciativa que este goberno xa anunciou hai meses e que está prácticamente elaborada. Estamos a perfeccionala e a buscar un momento máis axeitado para o seu lanzamento, porque queremos que sexa eficaz, educativa e duradeira. Non queremos unha acción puntual, senón unha campaña pedagóxica que chegue á veciñanza e tamén aos centros de ensino para fomentar esa conciencia de respeto e de responsabilidade compartida. Ao mesmo tempo, mantemos unha coordinación permanente con o Consorcio das Mariñas, tanto na recollida de residuos como no servizo de recollida de enseres e limpeza de contedores. Sabemos que en determinadas parroquias, así como no casco histórico, é preciso mellorar a frecuencia e iso tamén se está a abordar dentro desa coordinación e nos novos pregos que está a elaborar o Consorcio das Mariñas na recollida de basura. Por tanto, xa para rematar, en resumo, compartimos o obxectivo de ter un Betanzos máis limpo, máis cuidado e máis amable para vivir, pero tamén hai que dicilo con claridade que ese camiño xa está en marcha. Hai planificación, hai seguimento e hai resultados visibles e hai un equipo detrás que traballa con plena dedicación. Porque, como dicía, creo que a portavoz do Grupo Popular, cuidar de Betanzos debe de ser un traballo de todos. Este goberno municipal e co apoio de toda a corporación debe de seguir facendo con esa responsabilidade, con proximidade e con feitos que ao final é o que conta. Nada máis nesta primeira intervención e moitas grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, agradecer a postura de todos os grupos, as aportacións da voceira popular a fin de ampliar esa concienciación facendo actividades educativas nas escolas, algo que tamén mencionou o portavoz do grupo de goberno, pero ben, eu pediríalle aos membros do goberno local que non sexan conformistas, porque sempre hai cousas que mellorar, e eu poño especial atención, porque así non lo trasladan os veciños, sobre todo en aumentar a vigilancia en tratar de concienciar a esa minoría da poboación, pero que ao final é a que se fai notar. Non desexar que todas esas medidas que relatou o señor Hermida se fagan máis visibles do que son, porque a realidade que vemos é a que nos trasladan diariamente os veciños non concorda moito coa exposición do voceiro socialista. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista, voceira popular.
voceiro socialista. Nada, simplemente dicir que seguro que vostede me escoitou moi atentamente, pois eu non falei en ningún momento de conformismo. Creo que evidentemente teño que defender os traballos que se están a facer por parte deste goberno municipal, son visibles evidentemente, e como xa dixen tamén na intervención, pois agradecemos esta proposta, pero xa foi anunciada fai meses, próximamente pois a sacaremos á rúa, tanto utilizando esas ferramentas informáticas que mencionaba a portavoz do Grupo Popular. Tamén nos coordinaremos cos centros escolares o Instituto para concienciar sobre esta campaña, e así como pues, diferentes colectivos que queiran sumarse a esta iniciativa. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Só dous apuntes tamén moi brevemente. Falaba a vocera do Partido Popular dunha canle de comunicación de incidencias por parte da veciñanza cara ao Concello. Entendo que se refería decir que a través da canle de WhatsApp que ten o Concello recibimos moitas incidencias deste tipo que tratamos de dar resposta dentro das posibilidades do Concello da forma máis rápida e axeitada posible, e é unha comunicación continua, é unha canle de comunicación que está ao alcance da inmensa maioría da veciñanza e que creo que está a funcionar moi ben nese senso. E decir respecto ao Consorcio das Mariñas que, como mencionou o voceiro do equipo de goberno, se está a traballar nos novos pliegos. Somos conscientes que o servizo é moi mellorable, xa se debatiu neste salón moitas veces, non vou a insistir en eso, pero nos que se fala tamén dunha campaña de concienciación cidadá, porque, como moi ben decía o concelleiro non escrito, as administracións temos que facer o noso traballo, pero é moi importante que os veciños e veciñas compartan responsabilidades e axuden, poñan da súa parte para que isto sexa así. É moi complicado que apareza unha pintada pola tarde, é moi complicado vaciar un contenedor e que aos 20 minutos este todo o seu arredor cheo de bolsas de basura ou de caixas. Entón, é un traballo compartido, pareceme axeitado, axetivo, e a concienciación debe ser máxima, tanto nos centros educativos como a mocidade, como aos adultos. Temos que ser conscientes de que había cando eu era moza, había en Betanzos un eslogan municipal que era manter limpo Betanzos é cousa de todos. Algúns acordaránse, eu lembro perfectamente. Xa existía cando eu era moceta e podería seguir vixente hoxe en día. É cousa de todos e todas, e é algo que debemos ter claro. Bueno, entendo que esta moción tamén se aproba por unanimidade, señor secretario, así que pasamos ao punto seguinte. E o punto sétimo, moción do BNG para garantir a participación cidadá na toma de decisións do Concello de Betanzos. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas. Un dos piares sobre os que se sustenta o sistema democrático de garantir a escoita á sociedade e a participación cidadá na toma de decisións dos organismos públicos, máxime cando se tratar de institución municipal, a máis próxima á veciñanza. Este proceso de escoita e de participación social ten a súa expresión máis alta cando se trata da utilización dos fondos públicos, ben sexa a través dos orzamentos municipais ou ben sexa para escoller os fins para os que se utilizan as subvencións de outros organismos. No que o Concello de Betanzos se refire, nos orzamentos municipais de 2022 e 2023 recollíanse senllas partidas dedicadas á participación cidadá. Neses orzamentos participativos, a veciñanza puido escoller aquelas cuestións que consideraban prioritarias nos investimentos municipais. Así, no 22, dedicaronse a realizar un inexistente patio cuberto no aulario de infantil do Centro de Educación Infantil e Primaria Vales Villamarín. En 2023, a veciñanza votou dedicar 100.000 euros á construción dunha pista de pump track para a práctica do ciclismo, mas este orzamento nunca chegou a ser executado. O pasado pleno extraordinario para a aprobación dunha nova achega ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña deixou clara a ansia da veciñanza de que se escoiten as súas necesidades á hora de escoller que se fai co seu diñeiro, como tamén se demostrou coa escolla dos proxectos para os fondos europeos nos últimos meses.
No BNG sempre defendemos que se escoitase a veciñanza a hora de tomar decisións que lles afectan a súa vida diaria e por iso consideramos que se deben tomar medidas para mellorar a participación cidadá, co fin de construirmos un concello co que toda a veciñanza se sinta identificada. E por iso solicitamos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar a Concellería de Economía e Facenda, Contratación e Proxectos Europeos, Seguridade e Mobilidade, Urbanismo, Patrimonio e Casco Histórico a garantir a inclusión dunha partida de orzamentos participativos en todos os orzamentos que se aprobaren a partir deste momento. En segundo lugar, instar a Concellería de Mocidade e Innovación, Formación e Emprego, Deportes e Participación Cidadá, así como a Concellería de Persoal, Educación, Medio Ambiente, Parques e Xardíns e Obras Públicas e Servizos, a articular todas as medidas que foren necesarias para garantir a participación cidadá na escolla dos proxectos que se presentaren ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña e os fondos europeos. En terceiro lugar, instar o Goberno Municipal a crear unha pista de pump track, unha actuación recollida nos orzamentos participativos do ano 2023 a través de fondos propios ou ben procurar convenios, axudas e subvencións de outras administracións que permitan garantir a súa execución no prazo máis breve posible. En cuarto lugar, facultar a Alcaldía e Concellera en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas pola atención. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Señora alcaldesa, estamos de acuerdo en fomentar a participación dos vecinos que con su opinión y decisión puedan elegir los proyectos para invertir el dinero de los betanceiros. Pero no olvidemos que la respuesta la tendrá siempre el equipo de gobierno. Defendemos la participación, pero peor será para los vecinos votar en contra de que venga dinero para Betanzos o se pierda alguna inversión por votación de alguna parte de esta corporación, cosa que no podemos permitir. Nada más. Moitas grazas, voceira popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos e todas. A ver, dende o Grupo do Partido Popular estamos totalmente de acordo con esta moción. O que non entendemos ou non temos moi claro é que o mesmo grupo que hai escasas 3 semanas se poñía de lado ante a falta de compromiso coa veciñanza, hoxe traia unha moción na que poñen o mesmo exemplo debatido ese día para pedir compromiso coa veciñanza. Nós seremos coherentes coa nosa postura neste tema e votaremos a favor da moción. Nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas. Concelleiro de Participación Cidadá, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, estamos ante unha moción que busca garantizar a participación e escoita cidadá por parte do goberno local, concordando co exposto principalmente na exposición de motivos dos primeiros parágrafos. A participación dos nosos veciños e veciñas na toma de decisións debe ser valorada, respetada e cuidada, e así está a ter en conta o equipo de goberno municipal de Betanzos. Cada 4 anos convócanse eleccións municipais onde cada un dos grupos políticos que aspiran a gobernar Betanzos levan a través dun programa electoral público todas as propostas que consideran necesarias para mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas. Resulta evidente que existen numerosos mecanismos de escoita diaria para que eles e elas sexan partícipes tamén da toma de decisións ao longo do mandato. Betanzos é unha cidade pequena e iso ten certas vantaxes que non se deben desaproveitar. A comunicación cos diferentes colectivos sociais, ben sexan deportivos, culturais, educativos, veciñais, é constante, directa e diaria. E realízase ademais en interlocucións, directamente entre o concelleiro delegado dos asuntos que corresponden e a veciñanza. Isto non é doado que ocorre en cidades máis grandes, onde se fan necesarios intermediarios na participación e comunicación dos posibles problemas dos veciños e os gobernantes. Na mesma liña, observamos medidas como os consellos municipais de deporte ou de cultura como instrumentos para explicar ás diferentes asociacións e clubes a política do goberno local e tamén para escoitar as súas inquedanzas. O que se observa neles e deles, por outra banda, é que moitos asuntos ou preguntas prefiren non tratalos nese tipo de reunións e si, unilateralmente, co concelleiro delegado en reunións posteriores con cada un. Isto é así porque existe a posibilidade de atender sempre, nun período moi curto, a todas as entidades que o requiren para facernos chegar valoracións, inquedanzas, suxestións. Resultou moi positivo establecer neste mandato o pleno de maiores, onde os diferentes grupos e organizacións de persoas maiores fixeron achegas moi valiosas para o equipo de goberno, tratando de leválas a cabo en maior ou menor medida dentro das nosas posibilidades. O resultado dese acto foi a recollida de información e inquedanzas dun grupo de determinada idade moi importante para Betanzos, xa que supoñen case o 25% da nosa poboación. A participación cidadá debe estar articulada mediante mecanismos deste tipo, co obxectivo de conseguir unha orde necesaria na hora de recoller propostas. Pero evidentemente non queda aí. As numerosas visitas a centros sociais nos que hai actividade municipal
supón un contacto cos veciños e veciñas extraordinario, onde se aproveita a ocasión para explicarlles de primeira man as actuacións que afectan máis directamente aos posibles veciños, ben sexan da zona rural ou urbana. A participación cidadá se representa tamén en todas as reunións que veciños de determinadas parroquias convocan e precisan para chegar luz a situacións que requiren explicacións e que o goberno local acompaña a través da súa alcaldesa ou delegados. E, evidentemente, tamén o son os presupostos participativos. Son unha liña de participación cidadá moi importante para a nosa cidade. Así, no último convocado, as diferentes propostas que a cidadanía puido realizar en tempo e forma, cumprindo cos requisitos que se establecían no regulamento, foron un total de 63, para unha posterior criba tendo en conta cales realmente eran investimentos. Tras informe do Departamento de Urbanismo a día 13 de decembro de 2022, sinalaba viable as seguintes propostas: pista cuberta con porterías, canchas de baloncesto, rocódromo e pistas de tenis, renovación das máquinas do ximnasio, pista de atletismo, renovación da maquinaria de climatización da piscina municipal ou o pump track, que se sinalaba no informe o seguinte: presentáronse 27 solicitudes nas que se solicita a creación dun pump track para as escolas de ciclismo de Betanzos e comarca. Ningunha das propostas sinala o lugar de ubicación, requisito exixido polo protocolo regulador dos orzamentos participativos para a presentación das propostas. Visto que o proposto é unha instalación deportiva ao aire libre e non unha edificación, pódese considerar que a ubicación máis axeitada é a localizada na parcela do Parque do Pasatempo, na súa zona máis próxima á Rúa Instituto Francisco Aguiar. Foi xa neste mandato, e tendo en conta o informe técnico, e o proxecto elixido polos veciños e veciñas neste presuposto participativo, no que foi encargado o proxecto técnico do pump track de Betanzos. Resultou, ademais, moi fructífera unha xuntanza con membros da Federación Galega de Ciclismo e membros dun dos clubes locais de ciclismo, ao cal agradezo a invitación, onde puidemos falar de primeira man de proxectos deste tipo mal executados en diferentes localidades e que están a supoñer un risco para a integridade física dos usuarios e requiren, polo tanto, unha remodelación posterior que encarecería ainda máis un proxecto. Foi da man da Federación a posta en contacto con empresas especializadas no sector que ademais tiñan xa realizados proxectos noutras localidades. Tras o minucioso traballo recollido no proxecto polos técnicos do sector, xorden agora outras vías de financiamento grazas ao POS, Plan de Obras e Servizos da Diputación da Coruña, axuda de outra administración que suporá un aforro para o Concello considerable, como son os 48.393,19 euros orzamentados no proxecto. Resulta evidente que existen moitos outros proxectos en riba da mesa do Goberno Municipal, uns pendentes como o pump track e outros máis recentes como as pistas cubertas de pádel ou a remodelación do complexo deportivo do Carregal. Todos eles importantes e necesarios para a mellora da vida dos veciños e usuarios. Chegados a este punto, preséntasenos a oportunidade a través do Post Plus adicional 2-2025 de destinar a cantidade de algo máis de 157.000 euros a un proxecto de características orzamentarias similares como a construción dunha pista cuberta de pádel na zona deportiva do Carregal. O goberno local opta por non perder ningún só euro da axuda de outra administración tendo en conta a existencia dese proxecto, desbotando nesta ocasión liñas ou investimentos pendentes. Isto é así porque supón unha oportunidade para o noso Concello, en primeiro lugar, crear equipamento deportivo novo, dar solución a outra demanda veciñal deportiva existente na nosa localidade e que actualmente os usuarios teñen que desplazarse a concellos próximos e pagar por utilizar instalacións deportivas privadas de pádel ou ben utilizar as pistas municipais cubertas como as que hai en Curtis ou Teixeiro. E, en segundo lugar, de aproveitar íntegramente a cantidade orzamentaria concedida pola Deputación. Se optásemos pola construción do pump track agora, estaríamos a perder algo máis de 100.000 euros do POS. Se optásemos pola construción do Skate Plaza, proxecto encargado en xaneiro de 2022 e, polo tanto, anterior ao pump track, estamos a falar dunha dotación de 316.442 euros, que evidentemente se debe actualizar. Polo tanto, resulta imposible acometer mediante esta vía de financiamento obxectivamente e tamén resulta improcedente destinar a friorenta cantidade de $500.000 de euros, tendo en conta agora proxectos de enorme interese e tamén necesidade para moitos veciños e veciñas. Paralelamente ao trámite administrativo e plenario, no mesmo momento que puidemos confirmar o contido deste POS, falei directamente cos presidentes dos dous clubes ciclistas explicándolle os porqués da escolla, comprendendo en todo momento e entendendo as explicacións. E si, somos conscientes tanto da demora nesa demanda en concreto como da ilusión que manteñen moitos deportistas nesa infraestructura.
Infraestructura que naceu da vontade veciñal a través de presupostos participativos e que se levará a cabo inminentemente, tal e como se expuxo no pleno extraordinario do 11 de setembro de 2025, onde o equipo de goberno se comprometeu a leválo a cabo no próximo Plan de Obras e Servizos da Diputación que contempla unha partida orzamentaria para investimentos deportivos. E se me permiten unha reflexión, tendo en conta todo o exposto, pódese chegar a entender a mágoa do mundo ciclista neste momento, mas tamén deben ter en conta os pasos firmes e decididos que este equipo de goberno lles deu. Ben diferente é unha postura política neste salón de plenos de votar en contra da achega de 157.000 euros para a nosa cidade. Se polo PP de Betanzos fose, a nosa cidade quedaría sen 157.000 euros procedentes de outra administración. Somente porque non lles gusta o proxecto ou por intentar quedar ben con colectivos que entenderon a perfección o posicionamento do goberno municipal. Porque isto non é unha chacinaría, onde primeiro se atende o número 53 e despois o 54. Isto é unha administración pública onde uns proxectos, investimentos, reformas, obras se realizan antes ou despois en función das múltiples vías de financiamento, en función da colaboración con outras administracións, en función das posibilidades que estas nos ofrecen. Porque con esa posición do non, se tivera maioría suficiente, votarían abaixo a chegada de 157.000 euros para Betanzos. Como pode ser que os colectivos ciclistas de Betanzos entendan de maior maneira o destino desta axuda e non o PP de Betanzos? Fixadevos ser perigosa a súa postura, que moi preto de nós, en Sada, quedaron sen axuda da Deputación polo voto en contra do Partido Popular. 688.000 euros. Todo isto xa non só por apoiar os investimentos, que pode chegar a entenderse a postura, pero non foron capaces nin de facilitalos, como en Betanzos. Coa diferente sorte que aquí comezaron 8 concelleiros populares e 2 deles agora poden expresar libremente as súas ideas, aos cales lles agradezo, de corazón, non só apoio a este pos, senón a postura que o señor Villaverde e o señor Martínez manteñen cando se trata de asuntos locais ou investimentos para a nosa cidade. Un feito histórico na nosa cidade a postura do PP, votando non á chegada de investimentos para Betanzos. E volvendo ao contido da moción e deixando argumentada a nosa postura respecto do punto 3 que se pretende acordar, dicirlles que estamos plenamente de acordo coa participación cidadá nos puntos 1 e 2 que presentan a través de orzamentos participativos ou de outros instrumentos que poidan complementar a estes. Débese mencionar que gobernar non é o mesmo que estar na oposición. Eu digo porque cando o BNG trae debate e acordo garantir a participación cidadá ou garantir a participación da veciñanza na escolla de proxectos, presúmese que o realizan de forma firme e eficaz nos concellos onde gobernan. Por poñer un exemplo, dun concello históricamente gobernado polo BNG como é o de Carballo, no propio pleno extraordinario do Postplus adicional 2025 foron notorias as intervencións dos diferentes grupos da oposición como a do PSDG-PSOE dicindo literalmente o seguinte: por que estas obras nestes lugares e noutros non? Ao mellor, ter falado en algún momento cos distintos grupos políticos da corporación sería boa idea, pero as obras son todas necesarias. O PP de Carballo, no seu caso, tamén expuxo o seguinte: como é unha acción de goberno, o goberno decide cales se fan, cales se priorizan e cales non. Nós entendemos que existen outras prioridades e non votaremos a favor. Agora, os grupos da oposición, como ven sendo habitual, non se nos consulta en absoluto. O que quero deixar claro con isto é que cada goberno, sexa da cor política que sexa, debe tomar todas as medidas necesarias para escoitar a cidadanía. E dende a oposición do goberno local se realizan múltiples tarefas diarias, escoitas á cidadanía. Se abren a debate nestas sesións plenarias e fora delas numerosas cuestións relativas á política local, que estou seguro de que en Carballo tamén o é. Pero a idoneidade absoluta non existe. O que sí creemos, como se dixo ao principio desta primeira intervención, é que en Betanzos a participación cidadá a debemos coidar e valorar, e por todo exposto claramente votaremos a favor. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Teño un lío de frases que non sei se vou entender eu. Ben, comezo polo final. Mencionamos Carballo, o noso recoñecemento a Bencio Ferreiro despois deses 22 anos da alcaldía e o grandísimo labor que fixo por darlle a volta a Carballo, convertilo en un referente da súa comarca. Ben, continúo coa referencia que facía a voceira do Partido Popular. Se poñerse de perfil e impedir que se perdan máis de 157.000 euros en investimento para o Concello de Betanzos, poñerémonos de perfil todas as veces que sexan necesarias, mellor de perfil que de cu. Eu creo que xa lle responderon como lle tiñan que responder, que non imos dicir nada que xa non dixera o voceiro do grupo de goberno, pero que facíamos?
votar en contra, como vostedes, impedir que en Betanzos se investisen 157.000 euros, que soluciona iso? Dígame, que soluciona? Volvemos ao de atrás, non? O de, se eu non teño a pelota, rompémola. Porque se eu non xogo, que non xogue ninguén. Porque non se trata do mellor para Betanzos, trátase de canto peor para Betanzos, mellor para o PP. Mellor para o PP. Non se trata de ter contento a un único colectivo, como dicía o vocero do equipo do goberno. Non. Trátase de mellorarnos, de crear crispación. E de que canto peor ambiente haxa, máis rédito para nós. Porque a río revolto, gañanza de pescadores. Entón, poñémonos de perfil, as veces que sexan necesarias. De cu non. De cu sí que non nos imos poñer. E vámonos centrar coa cuestión da moción, que era o que viñamos. Quizáis o punto 3 foi o que máis chamou a atención, esa petición de que se leve a cabo a pista de Puntrac cando sexa posible. Non era a nosa intención era a colación dese pleno extraordinario que tivo lugar hai xa case un mes, pois deixar ver que a veciñanza de Betanzos nos amos a todos e a todas, non simplemente a nós, a todos e a todas, que está ávida de participar. Vostede mesmo dixo, imos aos locais sociais e fanos achegas, imos pola rúa fanos achegas. Claro que sí, eles queren que ser escoitados e que aqueles proxectos que para eles son os fundamentais se desenvolvan. Non lles importa que sexa cun POS, con orzamentos propios ou con fondos europeos, queren que se leven a cabo. Non simplemente o que queríamos facer era suxerir algunhas medidas para que efectivamente se desenvolvan, pois iso, medidas para que a voz da veciñanza se escoite no diñeiro, na administración do diñeiro no día a día. Os orzamentos participativos eran unha medida estupenda, que se aplicou e desenvolveu un ano e foi un éxito rotundo, que cubriu unha lagoa moi importante que era dotar dun patio cuberto Vales Villamarín que non tiña sentido que non o tivera. Magua que eses 100.000 euros que estaban recollidos no orzamento de 2023 e que por algún motivo non se executaron, algún día non o terán que dicir, non foran executados aí. Creemos que ese Puntrac se debía ter feito con fondos propios xa hai moito tempo. Se non foi con fondos propios, terá que ser de outra maneira, pero ten que ser, vale? En o que a participación no plan de obras e de servizos ou de futuros fondos europeos, se souber no futuro, pois poden ser moito máis abertos, a participación da veciñanza. Son quizáis as medidas de financiación, sobre todo no POS, máis grandes con que conta o Concello ao longo do ano para realizar obras, para realizar investimento que redunda no beneficio da cidadanía. Sería moi positivo que se escoitase, como dicía o vocero do equipo de goberno, as propostas que nos teñen que facer. Os que se lles pedimos, por favor, é que non esperar sempre ao último día para aprobar eses proxectos. Sabemos que é mal endémico, que en case todos os concellos pasa o mesmo, pero ben, que podemos ter un pouco máis de previsión nese sentido. A nosa proposta era unha proposta de futuro que se pode desenvolver nos próximos anos. Agradecemos moito o apoio de quen así o manifestou, de quen mira as cousas con a óptica constructiva e con altura de miras. Quen non é capaz de ter esa altura de miras, pois lamentámolo moito. Grazas e nada máis. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. El presupuesto para la pista a la cual ustedes dan prioridad ya se aprobó en esta sala. Será la próxima obra deportiva. Por lo cual, por favor, demos de tiempo al tiempo, dejen de marear la perdiz y perjudicar a los vecinos con su voto. Nada más. Moitas grazas. Voceira popular. Ahora sí que me acabo de perder. Moitas grazas. Bueno, despois do viaxe ao pleno anterior, o viaxe polo territorio galego, só lle vou contestar a voceira do Bloque Nacionalista Galego a cuestión de poñerse de cu. Igual poñéndonos de cu todos, a seguinte vez que se dé o caso, os plazos van antes e se nos consulta ao resto da corporación antes de tomar decisións. Non teño nada máis que decir. Voceiro socialista. Bueno, pois creo que quedou bastante ben explicado e estou de acordo con todo o que vostede dixo na segunda intervención. Creo que foi histórico, non o sabía evidentemente, de que o Partido Popular votara en contra por primeira vez na historia da democracia da chegada de investimentos a través do POS. Así se fixo, non sei exactamente por qué, porque non se están a destinar
eses fondos que nos chegan en cousas que sexan perxudiciais para a nosa veciñanza, senón todo o contrario. Volvo a reiterar que o único plantexamento que tivo o goberno municipal foi o de aproveitar ata o último céntimo dunhos cartos dunha axuda que provén doutra administración. Polo tanto, o custe orzamentario que ten a construción dunha pista de pádel para o Concello de Betanzos será de 0 euros, porque non parte dos nosos orzamentos anuais. A construción dun punt track inminente custará ao Concello de Betanzos 0 euros, que entendo que vostedes votarán que sí, entendo eu, porque queda pendente o tema da skate plaza que todavía é anterior. É dicir, claro que hai demandas históricas pendentes por facer, claro que os prazos non son sempre o áxiles que nos gustaría, pero de todas formas a postura de votar que non un partido de goberno en moitas das localidades galegas é bastante alucinante. Pero, por sorte, e grazas aos concelleiros non adscritos e grazas á postura do BNG e, evidentemente, a aposta deste goberno, pola chegada deses investimentos, pois se contará cunha nova infraestructura deportiva en Betanzos. E sí, quedan moitas pendentes por executar e outras novas demandas que, a través de presupostos participativos ou a través de calquera outra demanda, pois xordirán, porque os clubes deportivos non paran de medrar, as modalidades existentes non paran de medrar e outras modalidades que non existen agora mesmo na nosa localidade, pois están chamando á porta, están petando na porta e evidentemente necesitan infraestructuras. O Goberno Municipal e o Partido Socialista estará sempre ao carón da chegada de esas infraestructuras a través de eses investimentos da Deputación da Coruña ou da Xunta de Galicia ou da Administración que aposte 157.000 euros para Betanzos. Nada máis nesta segunda intervención. Moitas grazas. Vou a empezar dando unha nova á corporación. A Deputación da Coruña celebrou un pleno o pasado venres, o día 3, no que aprobou, chegou hoxe a notificación oficial ao noso Concello, unha chega a Betanzos de algo menos de 220.000 euros nese posadicional 4, 2025-4. Como anunciou o voceiro socialista no pleno pasado e o voceiro socialista que acaba de falar neste pleno, este equipo de goberno comprometeuse a que no seguinte pos iría incluído, que fose posible, claro, ese o punt track. Pois ben, neste posadicional 4 dáse a opción de destinar unha parte a gasto corrente e outra parte a obras financieiramente sostibles, como sería o caso do punt track, e o noso compromiso é destinar os preto de 50.000 euros á creación da pista de punt track e o resto, en torno aos 170.000 euros, para gasto corrente. Hai dous plazos distintos. Este pleno da corporación terá que aprobar o que iramos destinar a gasto corrente antes do 31 de outubro, ou sea que terá que vir ao pleno ordinario deste mes, entendo, pero as obras deben aprobarse entre o 3 de novembro e o 30 de decembro. Aí queremos aprobar ao punt track e terá que ser, pois, como digo, entre o 3 de novembro e o 30 de decembro. Nesta ocasión xa temos o proxecto e, por tanto, pois, creo que podería ir ao pleno ordinario de novembro perfectamente. Esa é unha boa nova, cumpriremos ese compromiso, cando menos, de traelo aquí. Agora voulle contestar a vostede. No pleno pasado non houve un grupo que se puxera de lado. Houve un grupo que diu as costas a Betanzos, claramente, públicamente, como outras veces, pero esta vez nunha votación histórica, como se acaba de decir, votando en contra
de que o Concello de Betanzos recibise 157.000 euros. Por certo, vostedes, dende que foron os orzamentos participativos nos que a veciñanza optou polo Puntrack, xa votaron moitos pos aquí, neste salón de plenos, moitos a favor. Non se lles acordou o Puntrack en todos eles. Que ocurriu esta vez? Pois que se anunciou en prensa que ia vir a pleno a creación da pista de pádel, que houbo algunha persoa que en redes sociais queixouse ou pedía que se optase polo Puntrack e que vostedes se subiron ao carro ese como tantas e tantas veces, porque como moi ben lles acaba de decir unha voceira, canto peor, millor. Porque a máxima do Partido Popular de Betanzos é crear crispación en Betanzos. Demóstrano continuamente. Lévano demostrando todo este mandato e dende antes deste mandato. Claramente. Esta foi unha ocasión máis. Votaron moitos pos a favor ou asténdose, nos que xa estaba en eses orzamentos participativos aprobados. Non se lles acordou en ningún deles. Por tanto, quen se pon de cu, como dixo vostede, que non é unha expresión miña, e vostede repetiu, sí, foi o Partido Popular. E na súa resposta, que o que ten que decir sexa que se toda a oposición se pon de cu ao millor lle vai mellor a Betanzos, é unha aportación moi pobre do Partido Popular de Betanzos. Eu estiven na oposición tamén deste Concello. Creo noutro tipo de oposición, en oposicións constructivas, como fan outros grupos nesta sala e fora desta sala, porque tamén se fai política fora desta sala. Entón, quen deu as costas, por non decir o cu como vostede, quen deu as costas non a este grupo municipal, están moi equivocados, a Betanzos, a que chegase unha cuantía importante ao Concello de Betanzos para levar a cabo unha infraestructura que moitos veciños e veciñas pediron a este equipo de goberno, foi o Partido Popular de Betanzos. Repito, nunha votación histórica. Por tanto, quen se pon de costas a Betanzos? O Partido Popular. Quen se pon de costas aos veciños e veciñas de Betanzos? O Partido Popular. Unha vez máis, que quede claro. Señor secretario, perdín a conta que se someta a votación este punto. Eu creo que sí. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Unanimidade. Ben, pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. Que é o punto octavo, moción do BNG sobre o funcionamento do servicio de taxis no Concello de Betanzos. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. O pasado mes de agosto, o BNG recollía nos rogos e preguntas ao pleno ordinario as queixas dos condutores de taxis da parada da Praza de Galiza de Betanzos por diversas cuestións. En primeiro lugar, pola reducción do espazo da parada, que dificilmente chegaba para as 22 licencias de taxi que existen en Betanzos, máxime cando este espazo era continuamente invadido por persoas que ian facer recados ou por repartidores de paquetería. En segundo lugar, debido a que o teléfono público do que debía dispor a parada está continuamente avariado ou estragado debido a actos vandálicos. Os condutores pedíanlle ao goberno local a instalación dunha canalización que impedise que se accedese ao teléfono con facilidades e estragase a mantenta, posto que a falta deste teléfono impide que os posibles clientes poidan contactar co servizo de taxis. Días despois, os condutores da parada de taxis de Betanzos trasladaban esa queixa aos medios de comunicación e o goberno respondía anunciando que expuña ao público unha ordenanza coa que pretende regular o servizo de taxi e establecer, de forma clara, uns criterios de concesión, transmisión e revogación das licencias e atallar posíveis problemas de intrusismo, competencia desleal ou prestación irregular. Perante este anuncio, o colectivo dos taxistas manifestaba o seu descoñecemento da mencionada ordenanza, así como a súa desconformidade coa falta de negociación do mencionado texto legal.
No BNG insistimos na necesidade de dialogar coas partes implicadas en calquera cuestión que o Concello pretenda regulamentar, como forma de facer máis participativa a institución municipal e como maneira de garantir unha democracia plena. E por todo iso traemos ao Pleno a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar o Goberno local a abrir unha mesa de diálogo co sector do taxi de Betanzos co fin de recoller as súas propostas e de elaborar coa súa colaboración unha ordenanza máis próxima á realidade do sector que for posible. En segundo lugar, instar o Goberno local a recoller e a dar cumprimento ás demandas do sector do taxi en Betanzos, para así poder prestar este servizo coa mellor calidade que for posible, incluindo a mellora do teléfono da parada da Praza de Galiza ou a reserva de pintado e de prazas no mesmo lugar. E, por último, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas pola atención. Moitas grazas, concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, os problemas do servizo de taxis en Betanzos non son novos. Levamos meses falando cos profesionais do sector e a situación é tan clara como lamentable. A parada da Praza de Galicia leva máis de 2 meses en teléfono. Cada vez que se repara, volvese a estragar porque está completamente exposto e, ademais, non ten ningunha protección. O último instalado, a realidade que durou nin 2 días. O cable está totalmente ao aire e non ter esa protección fai que este totalmente exposto a actos vandálicos. Isto non é un detalle menor, porque hai que dicilo claramente. O Concello de Betanzos está a favorecer a privatización dun servizo público. Se non hai teléfono, obrigamos a veciñanza a recorrer a emisoras privadas. É así. Ademais, estáse pagando o mantemento dun teléfono que na realidade non existe, é dicir, un servizo que non funciona, pero que se segue facturando. A situación resulta tan incomprensible que, se vemos a realidade dos concellos da contorna, non hai que ir máis que a Oleiros ou a Bergondo, no que as paradas dispoñen de casetas, de sistemas de protección que resgardan tanto o teléfono como os mesmos profesionais. Aquí en Betanzos levamos máis de 20 anos cun teléfono que está exposto e ninguén tomou a decisión de instalar unha solución estable. Isto ten consecuencias graves. O taxista que non pertence a unha emisora perde servicios. Moitos clientes habituais, desde supermercados, médicos ou particulares, quedan sen a posibilidade de contactar coa parada e, mentres, o servizo público de taxis perde credibilidade e accesibilidade. A todo isto sumamos outro problema, a reducción do espazo na Praza de Galiza, da que falaba a voceira do BNG, da Praza de Galicia, perdón, que xa, como presentamos desa moción, casi se me vai, 22 licencias en activo e non hai sitio suficiente para que os taxis poidan traballar en condicións. Perderonse prazas e a situación actual provoca desorde, molestias e un servicio máis deficiente. En resumo, un teléfono inservible, un espacio insuficiente e un servizo público que cada vez está máis debilitado. Que corresponde facer? Pois o que corresponde facer é moi sinxelo. Instalar de inmediato un teléfono protegido, con canalización segura e que non poida ser estragado cada 2 días. Garantir o espazo necesario para os 22 taxis con licencia, pintando e reservando as prazas na Praza de Galicia. Abrir un diálogo real co sector para que calquera ordenanza que se aprobe recolla as súas achegas e se adapte á realidade do servicio. O taxi en Betanzos é un servicio público, esencial e merece o mesmo respeto que en calquera outro concello. O que non pode seguir ocorrendo é que a desidia e a falta de solucións do goberno local condenen a un sector inteiro á precariedade e á veciñanza a un servizo peor. O taxi en Betanzos non pide privilexios, pide dereitos, un servizo público digno e que o Concello ten a obriga de garantir. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Boa noite a todos. Ben, todos somos conscientes da problemática que está a experimentar o servicio de taxi, todos coñecemos a situación. O taxi, ademais, é que é mobilidade esencial, sobre todo para os colectivos que non dispoñen de un coche propio ou que non teñan acceso a él. Pois os maiores, a xente xoven, os máis novos, e ademais é un punto de conexión cos servicios de comunicación de larga distancia, como pode ser o tren, o autobús ou o avión mesmo. Compartimos o obxectivo da moción, é dicir, buscar un servicio de calidade, seguro e accesible para a veciñanza. Que este debidamente ordenado nos temas prioritarios, licencias, regras claras, loita contra o intrusismo, etc. Sen embargo, hai actuacións como as que se piden na moción que son inmediatas, que necesitan inmediatez. Pois ese repintado da praza,
o control policial para evitar a invasión por parte dos outros veciños da parada, é unha solución robusta e fiable para o teléfono. Hoxe se están implantando callbox antivandálicos en moitas localidades que funcionan perfectamente, é moi difícil que estén estropeados. Ben, en definitiva, pedimos tamén en varias ocasións ao Partido Popular un refuxio para os taxistas, un local onde guarecerse no inverno, que é tamén unha parte importante. Realmente o que se pide na moción e o eido da moción é o rigor, o consenso, feitos prácticos que se resolvan xa temas puntuais que se poden resolver facilmente e que se leven a cabo debidamente antes desa chega desa ordenanza municipal. Vaya por diante, pois que o noso por suposto vai ser favorable. Mais nada. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Perfecto. Moitas grazas. Vou a facer unha serie de puntualizacións estando de acordo no que se propón na moción que anunciamos que ímos a votar de forma favorable porque o que se pide xa se está a facer. Sobre o primeiro das apreciacións que fan na moción sobre a reducción do espacio para os taxistas na Plaza de Galicia de forma unilateral ou que causou malestar por parte dos taxistas. Ben, foron convocados todos e todas a unha xuntanza na que o goberno local lles explicou aos taxistas a intención de aumentar a zona peonil da Praza de Galicia impedindo estacionamentos indebidos ou de outros vehículos que tiñan permiso para elo, para tratar de que o que quedase de espazo disponible fora única e exclusivamente para os taxistas, buscando unha alternativa para as prazas de minusválidos existentes e para a praza que se habilitou en datas non moi lonxanas para o acceso a farmacia, como se fixo en outras farmacias. Para evitar os estacionamentos indebidos nesa zona que vai a ser e está sendo única e exclusiva para os taxistas, pois ca instalación das cámaras de vixiancia e de control de tráfico no casco histórico, que esperemos que no que queda de ano xa tras celebrar unha comisión de mobilidade, pois entren en funcionamento, ese espacio quedaría totalmente brindado e controlado única e exclusivamente para os taxistas. Todos e todas, os asistentes a esa xuntanza diron o seu visto bon, que mostraron o seu acordo e a súa total conformidade a esta nova distribución e a este novo espazo. O que sí nos trasladaron foi que existía certa rumoroloxía e así yo habían feito chegar de que se tiña a intención de cambiar primeiro a parada de taxis para outra zona. Tamén nos comentaban que había rumoroloxía existente de que se ia a crear paradas de taxis noutras zonas, é dicir, descentralizar a Praza de Galicia e crear 2 ou 3 zonas para parada e así repartir os propios taxistas e se lles desmentiu en todo momento e quedaron tranquilos e tranquilas. Polo tanto, aceptaron e mostraron a súa conformidade á nova disposición e mostraron a súa desconformidade e o seu enfrontamento total a esos rumores que existían pero que en ningún momento se lle trasladaron desde o grupo de goberno. Polo tanto, entendemos que este punto xa se abordou e se abordou dende o diálogo e dende a planificación. Falan de unha ordenanza municipal sobre o servizo de taxi e din que con descoñecemento non para o sector. Ben, o 27 de agosto se lles comunicou a todos e a todas as taxistas o texto. Como tamén se comunicou a Transportes da Xunta de Galicia que ia estar en exposición pública, exposición previa. De feito, varios taxistas presentaron alegacións a esta ordenanza, concretamente 3 a título individual e as 2 asociacións existentes a título colectivo. No mes de setembro entraron estas
estas alegacións que servirán para modificar esa ordenanza que ten que ser aprobada de forma inicial por este pleno e que vai a volver a estar suxeita a exposición pública. Por lo tanto, se lle está dando total participación e total transparencia ao procedimento e, evidentemente, se tratará tamén, antes de traer a pleno, nunha comisión de tráfico para dictaminala, para falar sobre a mesma. Pero que esta modificación da ordenanza, porque tamén teño que decir que hai unha en vigor, que non está en vixencia totalmente, posto que a Lei do Taxi de Galicia mudou certos aspectos, non nace de forma unilateral, nace a partir dunha situación que se dá dende o colectivo de taxistas que comunicaron ao Concello que se negaban a facer turnos de noite, polo tanto que o servicio iba a estar en total descuberto. Como non hai nada que o regule ao respecto nesa ordenanza antigua, pois que ian a operar desa maneira. E cando se falaba de dereitos dos taxistas, tamén temos que falar de dereitos da cidadanía. E os dereitos da cidadanía é que o Concello vele en todo momento porque teña un servicio público ao seu alcance. E a día de hoxe ese servicio público ao seu alcance non se está a prestar por forma unilateral do colectivos dos taxistas. A Lei do Taxi de Galicia di que os concellos poderán regular esos turnos de noite, pero non o obriga. Polo tanto, mentre o Concello non o regule nesta nova ordenanza, que é o motivo polo cal se está redactando unha nova, os veciños e as veciñas están ao destino de que os taxistas acorden. As noites do fin de semana facemos turnos porque é rendible, pero o resto non vamos a estar na parada. E eu estou dicindo con esta dureza porque esta é a realidade. O servicio público deixamos de prestar. Por lo tanto, isto se ten que acabar e se vai a acabar con esta ordenanza, pero con total diálogo con todos e con todas. Por lo tanto, se vai a recoller. E sobre esos dereitos e que queren igualdade de condicións que en Oleiros ou que en Bergondo, dígame vostede se en Oleiros o Concello ou en Bergondo o Concello paga unha línea de teléfonos aos taxistas. Dígame vostede se a Lei do Taxi de Galicia obriga aos concellos a pagar unha línea de teléfono. Dígame vostede se a ordenanza municipal en vigor ordena ao Concello a ter que pagar unha línea de teléfonos aos taxistas. Dígame se nos convenios establecidos no Concello de Betanzos co colectivo dos taxistas, un convenio que é do ano 90, se recolle algo sobre o número de teléfono. Houve unha sentencia no seu momento, unha sentencia do xulgado do mercantil, que obrigou a reposición dunha liña telefónica que era propiedade de un dos colectivos de radiotaxi e que habían eliminado, posto que habían conseguido unha liña nova. Esa liña, a día de hoxe, está dada de baixa, porque ningún dos dous colectivos, nin o único taxista que non está afiliado a ninguna das dúas asociacións, estaba operativa esa liña. Si é certo que había unha liña pagada polo Concello que hasta o día de hoxe non foi reparada, ese pago pola intervención municipal, porque creo que todos sabemos máis ou menos que pagar a un colectivo algo é unha subvención encuberta. E o que está a pasar? Estamos pagando unha subvención encuberta a un colectivo porque estamos a falar dun servicio público, sí, pero tamén un servicio público de ambulancias, tamén un servicio público e o ambulatorio, e o Concello non está pagando unha línea de teléfono. Por lo tanto, nós nesa ordenanza regularemos todo o que sea de obrigado cumprimento e con soporte legal por parte do Concello. Si é certo que a día de hoxe se proporcionou esa línea de teléfono, si é certo que máis que actos vandálicos vou a falar casi de sabotaxes, porque primeiro empezou a non funcionar o teléfono porque alguén o deixaba mal colgado. Cando se dieron conta de que o problema non era a liña, ningún acto vandálico, que era unha sabotaxe, correxiuse. Aos poucos días apareceu o cable roto. Aos poucos días se fixo unha caixa. O sistema xa non valía, o de romper o cable, e xa os actos vandálicos, vamos decir vandálicos, ou sabotaxes, xa foron de outra maneira. Polo tanto, temos indicios de que non son actos vandálicos e así nos lo trasladan, non o podemos afirmar, nin o podemos corroborar. Estamos traballando en elo. E máis, cando a liña telefónica mudou o par de cobre por liña ADSL, por fibra, perdón, tivemos que facer un desvío dese teléfono dende o RAC do Concello para poder seguir prestar o servicio. Tamén se lles propuxo que para a non existencia de cables que fose mediante un terminal
inalámbrico e o terminal que estivese dentro do Concello, bueno, se diron multitude de ocios e, polo tanto, se temos a obriga legal de prestar ese servicio da liña telefónica, con total transparencia se vai a prestar. Se non temos esa obriga legal e non temos soporte legal, tamén quedará regulado na ordenanza municipal como se vai a prestar o servicio da liña telefónica, que a terán que mancomunar ou, bueno, terá que quedar reflectido na propia ordenanza. Pero, insisto, non coñezo ningún concello no que se lle este pagando a liña de teléfono ao colectivo dos taxistas. E non é que este grupo de goberno se queira negar a isto, non, o que queremos é cumprir ca normativa e que teñan igualdade de condicións ao resto de colectivos que están a prestar servicios públicos no noso concello e que prestan servicios públicos noutros concellos. Nada máis que engadir nesta primeira intervención e nada máis que engadir que esa ordenanza vai contar coa total participación de quen así o estime oportuno. E reitero o noso voto favorable á moción. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, quero deixar constancia que a moción do BNG pretendía ser unha moción construtiva en que se favorecese o diálogo cun sector económico, neste caso un sector económico que presta un servizo público no Concello de Betanzos e que en ningún momento queríamos trasladar unha imaxe dun servizo que funciona de maneira nefasta, que ten unhas problemáticas tremendas e que pouco menos que están, non sei, nunhas condicións deplorables. É dicir, nos pretendíamos que con ela se favorecese o diálogo e non desviar o debate cara a certas cuestións que se dixeron por algún grupo. Ben, quería puntualizar tamén a cuestión do espazo, da remodelación da Praza de Galiza. Igual non queda suficientemente claro na redacción da exposición de motivos. A nós non nos trasladan que estén descontento porque se reducira o espazo. Veno como algo positivo, como eu creo que vemos a maior parte dos veciños, que é unha remodelación positiva que favorece a humanización desa zona da praza. O que nos dicían é que era necesario que se deixase moito máis delimitada a zona, porque non queda moi claro cales son as zonas de persoas con mobilidade reducida, cales son as zonas de farmacia, e que a cuestión das persoas que utilizan de maneira errónea espazos que non deben utilizar, nin para ir á farmacia, senón para facer un breve recado e aparcan onde non se debe aparcar. É dicir, eso era o que nos pedían, que se reformulara a ubicación das plazas de farmacia, de persoas con mobilidade reducidas e as que ocupa o taxi, para que todo o mundo lle quedara moi clara que parte debe utilizar cada usuario desa zona. Despois, a cuestión da ordenanza. Sabemos que sí, que efectivamente presentaron alegacións, mas a nós sempre nos parece que o proceso debe ser diferente, que primeiro hai que falar co sector, con eles consensuar a ordenanza, que fagan as súas achegas, logo elaborar un primeiro bosquexo, que ese bosquexo volva a ser debatido co sector a quen lle afecta, e logo xa presentar o borrador para quen queira poida facer as alegacións. Iso era o que eles nos trasladaban, que votaran en falta ese diálogo previo á publicación desta nova ordenanza, e o que nos gustaría que se correxise con este sector e cos futuros casos de redaccións de ordenanzas que lle afecten a un colectivo tan pechado como é este caso. En calquera caso, agradecemos todas as explicacións que nos diron, o voto favorable de quen así o manifestou. Queremos que puntualizamos cal era o espírito da moción e esperamos que ese debate se produza con este sector e con calquer outro sector que se poida ver involucrado nunha cuestión como esta no futuro. Nada máis e grazas. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, nós tamén compartimos ese ton constructivo da moción, mais o que non podemos é ocultar unha realidade que está aí. Eu pregunto ao voceiro do Grupo de Goberno e sumo tamén a pregunta a voceira do BNG. Calquera de nós que queira salir agora do pleno chama un taxi, a que teléfono chama? Ao dunha emisora privada, porque na parada non hai teléfono. Sempre yo digo, vostedes teñen a iniciativa de goberno, se a lei non lles obriga a pagar a línea de teléfono nin a poñer un teléfono na parada de taxis, non o van a poñer. Perfecto, pero están favorecendo que se privatice un servizo público. Branco e en botella, non hai máis. Comparto que a reivindicación dos profesionais no tema do espazo non é tanto eso, que non haxa espazo, senón que se delimite
e que se regule o acceso á Praza de Galicia. Eu non estou en Betanzos polas mañáns, pero sí que me enseñaron, e podemos ver, o meu compañeiro sí que puido ver in situ, que durante as mañáns, os mesmos, o día que se fixo a esa concentración, ese minuto de silencio en Palestina, as mesmas fotos que sube o Concello de Betanzos ás súas redes sociais son clarividentes para ver que non se está regulando o acceso á Praza de Galicia. Sin máis, vamos a sumarnos a ese tono constructivo, creo que non o dixen na primeira intervención, imos a votar favorablemente. Moitas gracias. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, agradecer a explicación do voceiro socialista, entendendo que o que hai que desexar é que esa ordenanza chegue o antes posible, se aplique. Dende logo, coa axuda das cámaras, posiblemente se consiga regular debidamente ese acceso, e ben, pouco máis, quero dicir, se non se poden ou non se deben facer cosas, pois non se deben de facer, pero hai que regulalas e seguir adiante. Por nosa parte, máis nada. Grazas. Moitas grazas, voceiro socialista. Moi brevemente, se vostede agora chama por teléfono a parada para demandar un vehículo e o taxi está en servicio, o teléfono vai sonar e sonar e sonar e non o vai coller ninguén. Por lo tanto, calquer veciño pode chamar a teletaxi, a radiotaxi, a calquera dos servicios que ten un operador e que dá soporte ás 21 licencias das 22 que hai. Por lo tanto, non creo que houvese ningún tipo de inconveniente. Como é certo que a maioría desas 22 licencias, o seu teléfono particular, calquera veciño o ten, calquer usuario e usuaria do noso Concello de taxi sabe como contactar e pode contactar con un taxista. Nada máis que engadir. Ben, eu tamén moi brevemente si teño algo que engadir. A intención deste equipo de goberno era, en canto ao espazo, a de humanizar unha parte da Praza de Galicia, como ben explicou o voceiro socialista, concordouse con todos os taxistas que viñeron á xuntanza no Concello, mesmo ata onde máis ou menos sería necesario o espazo para eles e elas, e se é verdad que a intención, como decía o voceiro popular, é regulalo xa ao 100% no momento no que as cámaras comecen a funcionar. Porque tamén é certo que polas mañás segue a haber conductas incívicas das que falábamos antes, continúan a haber en calquera eido do que falemos. E si é verdade que, especialmente polas mañás, pois hai vehículos de repartidores, de veciños e de, vehículos que aparcan onde non deben. E a intención deste grupo de goberno en ningún caso é o de privatizar un servizo público. Este equipo de goberno amañou equipos anteriores de goberno moitas veces o teléfono que pagamos todos os betanceiros e betanceiras aos taxistas, pero como ben dixo o concelleiro non escrito, o último durou días. Entón tamén é verdade que é un pouco desesperante. E que cando, ademais, dende o propio colectivo se nos traslada por unha banda que non son conductas, actos vandálicos, senón outro tipo de actos, pois teñen difícil solución. E por outra banda, cando se nos traslada que non van a dar un servizo nocturno aos usuarios e usuarias de Betanzos, pois, hombre, non será este equipo de goberno o que está tratando de privatizar un servizo público. Nos o que queremos é velar porque exista ese servizo público, porque exista. E a forma de facelo é cunha ordenanza en vigor que regule todo este tipo de cousas e outras que non regulará porque a que existe é de hai décadas, como explicaba o voceiro socialista. Pero a nosa intención é velar por un servizo público de calidade. De calidade.
Ben, dito eso, entendo que se aproba por unanimidade tamén esta moción, señor secretario. Pasamos ao punto seguinte. Que é o punto 9º, moción do BNG sobre a vaga de lumes forestais que asolou Galicia este verán. Voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas. Galiza viviu durante o verán de 2025 unha das peores vagas de lumes forestais da súa historia recente. A desolación e a ferida aberta que esta catástrofe ambiental, social e económica deixou en gran parte do noso territorio son palpables e existe unha reacción inmediata e contundente. En canto ás dimensións reais do desastre, o Sistema Europeo Copérnicus fixo unha estimación de máis de 143.000 hectáreas queimadas no mes de agosto, 145.000 en todo o ano, mentres que a Xunta deu uns datos sensiblemente inferiores, 108.411 en agosto e 110.994 en todo o ano, sen contar os lumes do mes de setembro. Esta vaga de lumes, máis que unha praga bíblica ou unha acción atribuible soamente a mentes perturbadas, é a consecuencia directa dunha xestión absolutamente neglixente por parte do goberno galego, tanto na prevención como na xestión de emerxencia. O modelo de loita contra o lume do Partido Popular demostrou unha vez máis o seu absoluto fracaso. A falta de planificación, de prevención e de recursos eficientes por parte da Xunta converteu a situación nunha auténtica catástrofe. A xestión foi errática, sen coordinación necesaria, deixando a moitas brigadas e concellos traballando en circunstancias extremadamente adversas, en moitos casos en total desamparo, mailo o esforzo heroico das brigadas, veciñas e persoas voluntarias, quen queremos agradecer e recoñecer públicamente o seu labor. A política forestal do PP non está á altura das necesidades dun país co 70% da súa superficie arbórea. Esta vaga de lumes deixa unha lección clara. Non podemos seguir como estábamos. A rabia, a dor e a indignación ante unha catástrofe que podería terse evitado deben traducirse en acción política. A Xunta de Galiza non pode seguir respondendo con silencio, resignación ou rutina de promesas baleiras e propaganda. O uso político, partidista e carroñeiro que o PP quixo facer no medio dos peores incendios da nosa historia é inadmisible. Galiza merece un modelo de monte e de rural diferente, que xere riqueza, poña en valor a nosa contorna natural e que nos protexa de forma efectiva. É por isto que o BNG defende un cambio estrutural e unha estratexia integral sobre o conxunto do territorio que teña como obxectivo evitar que un desastre deste tipo se volva a repetir. Fronte ás políticas fracasadas do pasado, Galiza precisa unha alternativa de futuro para o noso medio rural, un plan que procure a atención inmediata ás persoas afectadas, a recuperación ambiental real, un novo modelo de monte multifuncional, unha prevención estrutural e eficaz e a rehabilitación socioeconómica do rural. Por todo o que acontece, o Grupo Municipal do BNG solicitamos a aprobación dos seguintes acordos. 1. Instar a Xunta de Galicia a inmediata reposta en marcha dun fondo de recuperación económica, social e ambiental, Xunta e Estado, para facer fronte aos danos da vaga de lumes. Este fondo deberá incluir axudas directas de ata 200.000 euros para a reconstrucción de vivendas e unha achega de ata 6.000 para autónomos, pequenas e medianas empresas e a economía social cunha mínima burocracia posible. 2. Urxir a Xunta de Galiza a pôr en marcha un plan de emprego verde de restauración ambiental das áreas afectadas, que se centrará na restauración ecolóxica, a protección da biodiversidade e a recuperación dos solos. 3. Demandar á Xunta a aprobación dunha moratoria inmediata e indefinida das novas plantacións de eucaliptos para reconducir a política forestal cara a un modelo de monte ordenado e multifuncional que xere riqueza e que sexa máis resiliente fronte aos lumes. 4. Instar a Xunta de Galicia a duplicar os fondos de prevención nos 2 próximos anos. 5. Exixir o reforzo e a profesionalización dos servicios de prevención e extinción, incluindo a creación de 70 brigadas móviles de vixilancia e dotación de medios e equipos adecuados
para o ataque ás grandes incendios. Tamén garantir a mellora das condicións laborais do persoal do servizo. 6. Instar a Xunta a que revise o marco competencial actual en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais, nomeadamente en relación coa xestión das redes secundarias e das faixas de biomasa, co obxecto de que sexa a Xunta quen asuma a execución subsidiaria das tarefas de limpeza nos casos de incumprimento por parte dos titulares e nas parcelas de propiedade descoñecida, sexa que sexa o tamaño do Concello. 7. Demandar ao Goberno galego que impulse a revitalización socioeconómica do rural, promovendo a mellora dos servicios, o incremento do financiamento dos concellos e as alternativas productivas sostibles que fomenta a mobilización de terras para a produción sustentable de alimentos. 8. Demandar a asunción de responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do Goberno galego, comenzando polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pola súa xestión absolutamente neglixente e por converter a vaga de lumes nunha auténtica catástrofe que podería terse evitado. 9. Adherirse ás movilizacións convocadas para exixir responsabilidades e apoio na reconstrución e rehabilitación das propiedades e dos espacios rurais e naturais danados. E 10. Facultar a alcaldía e concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumplir estes acordos. Grazas. Das grazas, concelleiro non adscrito. Creemos que esta ola de calor non só afecta a Galicia, sino a toda España, ou casi toda España. De todas formas, entendemos que unha gran maioría dos fuegos son intencionados e así non hai recursos humanos ni económicos suficientes para hacer de frente. Estamos totalmente de acuerdo en poner todas as fuerzas autonómicas e nacionales para solucionar estos incendios que tanto daño provocan. Estos dos concejales non tenemos detrás ningún grupo que nos mande folios con tantos números, con tantos papeleos e con tantos detalles. Tenemos que inventarlos nosotros. Pero, bueno, nuestro voto será favorable. Moitas grazas, voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois nós non concordamos coa visión que fai o Bloque Nacionalista Galego nesta moción. Evidentemente, si concordamos co que ocurriu, que foi unha das peores vagas de lumes que se recorda, polo menos que podemos recordar a maioría das persoas que estamos aquí sentadas. Podemos decir que nos sentimos moi orgullosos e orgullosas do Servicio de Extinción de Incendios da Xunta de Galicia, que mesmo está considerado un dos mellores de Europa, e por iso teñen vido a nosa terra moitas delegacións de países e de rexións do mundo a coñecer ese sistema. Tamén podemos estar de acordo en que as condicións que se diron neste verán non foron as mellores, senón que foron as peores para o que sucedeu. Como alguén comentou aquí, non só sucedeu en Galicia. Dito isto, evidentemente, ante a situación que houbo, moitos dos días de agosto, non había medios que poideran facerlle fronte a todos os lumes e, polo tanto, o que din as persoas que saben, os profesionais e os expertos desto é que o primeiro que hai que facer é a protexer, evidentemente, a vida das persoas, que foi o que se fixo e, afortunadamente, non temos que lamentar o falecemento de ningunha persoa. En segundo lugar, atender, lóxicamente, as vivendas, industrias, empresas, etcétera, das que sí temos que lamentar, que moitas persoas se quedaron sin a súa primeira vivenda, sin as vivendas de carácter de secundario, igual que industrias, empresas, etcétera, como todos e todas sabemos, e por iso a Xunta de Galicia se puxo en marcha diferentes liñas de axudas para, evidentemente, tratar de apoiar a todas as persoas
que se viron, bueno, pois, privadas, non? Como decía, das súas vivendas, foran primeiras, segundas, terceiras, ou industrias, empresas, etc. Despois, evidentemente, pois, en terceiro lugar, pois, ven todo o seguinte. E decía que non concordamos, porque non podemos concordar con, bueno, pois, con todo o que se expón aí. Non vou entrar, lóxicamente, en falar de neglixencias, etc., etc., nos, evidentemente, non o vemos así. Nos pensamos que Alfonso Rueda non se puxo de cu, senón quedou a cara dende o primeiro día, e, polo tanto, evidentemente, el non vai a apagar os lumes. Para iso está o servicio que, como decía, está considerado un dos millores de Europa. Eu non son quen, porque non coñezo nin domino, evidentemente, profesionalmente isto. Eu falo polo que leo e polo que din os expertos, que se fixo, evidentemente, o que se tiña que facer, poñendo por enriba de todo, pois, as vidas humanas, e despois, pois, todo o seguinte. E, como decía, non podemos compartir todo isto que din aquí, por iso o noso voto vai a ser en contra, máis nada. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, nos últimos meses, Galicia sufriu unha vaga de incendios devastadora que quedará gravada durante décadas na memoria do noso país. Só en agosto arderon máis de 140.000 hectáreas, o que ven a supoñer o 43% da superficie queimada en toda España. Máis de 670 incendios nun mes, con 3 dos máis grandes rexistrados nunca en Galicia. En Lourouco, Xandrexa de Queixa e en Oimbra. Na provincia de Ourense ardeu o 15% da superficie provincial. E perderon parte da súa riqueza natural espazos de enorme valor como Penatrevinca ou o Parque Natural de Invernadeiro. Pero detrás destes números hai realidades moi duras. Aldeas evacuadas, familias que tiveron que fuxir do lume, explotacións agrogandeiras arrasadas, montes enteiros devastados, solos queimados, ríos contaminados polas cinzas e unha biodiversidade que tardará moitísimo tempo en recuperarse. Foi unha catástrofe social, económica e ambiental. E compre dicilo con claridade. Isto non foi unha fatalidade inevitable. Isto é consecuencia dunha política forestal fracasada, dunha prevención inexistente e dun operativo esgotado pola falta de medios, pola precariedade e pola improvisación. O Pladiga 2025 chegou tarde e baleiro. Máis de 8 millóns de euros destinados á prevención quedaron sen executar. Non se fixeron rozas, nin cortalumes, nin devasas, nin melloras de pistas. Máis de 200 prazas vacantes no servizo de incendios, 186 condutores de motobombas menos, 70 brigadas menos que hai só 4 anos, e equipos que deberían de ser de 7 persoas traballaron con 3. E mesmo se incorporou persoal cunha formación mínima de 16 horas para loitar contra incendios de sexta xeración. Por tanto, isto non é prevención, senón que é abandono. Non é unha excepción o ditame parlamentario de 2017, con 123 medidas, seguen sen aplicarse. As recomendacións aprobadas en 2019 tamén esquecidas. A Lei Integral de Incendios, anunciada en 2021 e aprobado como anteproxecto en 2023, segue no caixón sen aplicación, por tanto, no limbo. E cando a sociedade pedía explicacións, o Partido Popular fai 2 semanas vetou no Parlamento de Galicia a creación dunha comisión de investigación. O modus operandi do PP, alá por onde pasa, sempre é igual. Nunca asumen nada e sempre botan balón fora. E, mentras tanto, quen sostén os servizos? O caixón desastre desta xunta, os concellos. Aquí en Betanzos temos máis de 700 expedientes abertos sobre franxas de biomasa. Tramitámolos como podemos, con escaso persoal, con procedementos lentísimos que ás veces levan 2 veráns enteiros, pero todo isto non pasa só cos incendios, tamén pasa con todo, e sobre todo con aquilo que ten competencia plena da Xunta de Galicia. Os concellos levamos anos asumindo competencias que son exclusivas da Xunta de Galicia.
Somos nós que mantemos os colexios, quen limpamos os ríos, quen atendemos os portos, quen reforzamos o servizo de axuda a domicilio, quen financiamos comedores escolares, quen organizamos actividades extraescolares e un sinfín de competencias impropias que lastran o funcionamento diario dos concellos de Galicia. Todos eses servizos son responsabilidade exclusiva da Xunta de Galicia, pero se estamos a cubrir nós, os concellos. Facémolo porque se non o facemos a veciñanza quedaría sen eles. Pero facémolo con recursos limitados, mentres a Xunta, con competencias exclusivas e con un orzamento infinitamente maior, evita cumprir coa súa obriga. E o máis grave é que por riba aínda nos botan a culpa cando algo non funciona. E a proba témolo agora mesmo. Fai unhas semanas, o señor Rueda, presidente da Xunta de Galicia, anunciou que pedirá ao Goberno Central a instalación de bases permanentes de emerxencia, pero só para concellos de menos de 10.000 habitantes. Pois ben, Betanzos ten preto de 13.100 e pico veciños. E tamén está en risco, tamén ten problemas e tamén precisa medios. Ese criterio arbitrario, discriminatorio, demostra unha visión reducida e inxusta. O que Galicia precisa non son parches nin anuncios condicionados, senón que a Xunta cumpra coa súa competencia en plenitude. E aquí quero engadir algo moi importante. A Xunta pide agora ao Goberno Central esas bases permanentes, cando foi o propio PP que no seu momento criticou duramente a creación da Unidade Militar de Emerxencias. Ríanse, ridiculizaban a súa utilidade, poñían en dúbida a súa eficacia e hoxe, incapaces de dar unha resposta propia, reclaman xusto aquilo que antes atacaban. Iso demostra dúas cousas. Primeiro, que non teñen política propia nin unha solución real. E segundo, que recoñecen, aínda que non o digan, que sen o Estado e sen a UME, Galicia estaría indefensa. E, mentras tanto, como están os bombeiros forestais de Galicia? Abandonados, con contratos precarios e temporais, mal pagados, traballando en condicións indignas. Servizos fundamentais que a Xunta ten deixado de lado. É un insulto que o mesmo goberno que maltrata os seus bombeiros sexa o que pide agora máis medios ao Estado porque é incapaz de organizar os propios. E fronte a todo isto queremos recoñecer a quen sí estivo á altura. Aos brigadas, aos voluntarios, á veciñanza, que se xogou a vida e tamén ao Estado, ao Goberno Central, que respondeu con decisión que mobilizou a Unidade Militar de Emerxencias, que despregou o exército coa operación Centinela que a día de hoxe sigue vixiando todavía os fumes en Galicia, facendo esa labor tan esencial de vixilancia. Eles sí cumpriron co seu deber, eles sí demostraron eficacia e compromiso e merecen, como dicía anteriormente a portavoz nacionalista, o noso recoñecemento público. Por todo isto e porque estamos máis que de acordo e como así propoñemos tamén no Parlamento de Galicia, apoiaremos esta moción, porque compartimos o diagnóstico e as propostas. Galicia precisa de prevención durante todo o ano, un corpo profesional único e estable, execución real dos fondos, restauración ambiental e socioeconómica das zonas queimadas, apoio real aos concellos, fundamental. Pero, sobre todo, Galicia necesita dun goberno que non viva dos anuncios nin de desculpas, senón que asuma as súas competencias, con plenitude. E remato cunha idea moi clara. A Xunta de Galicia converteuse nun goberno que está aí só por estar. Nunca asume nada, nunca fai autocrítica e reparte culpas como quen reparte cartas, pero eso sí, nunca colle a súa. Por tanto, desde Betanzos dicímolo con claridade. Os concellos non imos aceptar que se nos cargue con responsabilidades imposibles de cumprir sen apoio. Nunca imos a calar ante esta irresponsabilidade porque o que está claro é que improvisación e propaganda non apaga lumes e que só a responsabilidade, a transparencia e a planificación e, sobre todo, o traballo sí que poden facelo. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Bueno, pois remitirme ás palabras do concelleiro do Grupo de Goberno e decir, botan valóns fora, como sempre, en todas as competencias que teñen que ver ca Xunta. É dicir, a Xunta é o órgano competente que se encarga da defensa contra incendios e si pasou de perfil e si pasou de cu. É dicir, non estuveron para nada. Deixaron sola a cidadanía que en moitos casos tuveron que apagar os lumes cos seus propios medios, porque os medios que temos son insuficientes. E o sabe todo o mundo, é dicir, isto
Déixense de demagoxas, asuman dunha vez as súas competencias, invirtan eses cartos que teñen guardados para os seus amigos e evitar favoritismos para que isto non volva a pasar en futuros anos. Líneas de axuda a quen e en donde? Porque de momento non apareceu ninguna, nadie recibeu cartos, de nada, o sea, de momento nada. Repiten que temos o mellor sistema de Europa en extinción de incendios. Se o chegamos a ter malo, mi madriña, como acabaríamos, Como ven, me remito á intervención do compañeiro, asuman as súas competencias, invirtan os cartos no que realmente fai falta. Nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Realmente creo que se a Xunta de Galicia e o Goberno Central non se ponen de acordo en un problema tan grande como es este, que nos queda los demás pobres e felices? Pues comprar unha manguera e un traje e dedicarnos a apagar el fuego cuando llega a nuestras casas, nada máis. Moitas grazas, voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. A ver, eu creo que ninguén dixo aquí que non se puxeran de acordo a Xunta de Galicia e o Goberno Central. Todo o contrario, quer decir. Eu, polo menos, non dixen eso. Bueno, pues non sei se o dixo alguén. Dende logo, eu non. Todo o contrario, que sempre mantivo o presidente da Xunta, creo que sempre deu o agradecemento a UME, ao Exército, etc. É dicir, eso está aí para comprobar. Eu, polo menos, o lín. Non sei se eu que leo periódicos que só lemos os do PP e o resto dos periódicos, pois non sei, poñen outras cousas. Igual que, a ver, decir así tan plácidamente que as axudas non as hai, bueno, pois si quere vaya por Ourense e pregunta, hombre, pois, a xente xa cobrou as axudas. A xente que quedou sin vivenda xa está cobrando as axudas, pero van 30 e pico cobradas, É dicir, eso son datos oficiais da Xunta de Galicia, pero bueno, se vostede di que non, igual ten vostede máis información. Pero bueno, independentemente deso, eu volvo a insistir na miña primeira intervención, e igual deberían de recordar, cando gobernaron vostedes no bipartito, aprobaron unha lei, que era a Lei de Servicios Sociais, pola que estableceron que o servicio de axuda no fogar tiña que ser de competencia municipal. Non foi un goberno do PP, foi un goberno do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego que aprobaron que o servicio de axuda no fogar era de competencia municipal. Está aí a Lei de Servicios Sociais para comprobar. Mais nada, moitas gracias. Voceiro socialista ten a palabra. Ben, grazas, señora alcaldesa. Ben, a portavoz do Partido Popular dicía na súa primeira intervención que Galicia é un exemplo, un modelo en Europa en canto se refire á extinción de incendios. Eu o que lle podo decir, porque además me acabo de informar precisamente nunha páxina oficial, que de paso pois tamén lle traslado ao portavoz do grupo de non adscritos que hai fontes de información pública contrastables. Entendo que tamén vostede pode sospeitar de esa información, porque moitas veces pois ven bastante adulterada, pero bueno, eu acabo de consultar na páxina web da Xunta e a portavoz do Partido Popular sí que mencionou que sí que vira unha expedición de bombeiros de Países Bajos que viñeron a facer pois, realmente unha excursión a Galicia, que realmente sí que veo a Galicia a axudar na extinción de incendios por esa precariedade que existe nos servizos de prevención, que xa manifestei na miña primeira intervención. Son bombeiros de Rumanía, de Finlandia, de Estonia, de Francia e Alemanha, que viñeron aquí con rapidez, ordenadamente tamén, hai que decir, a axudar nesa extinción de incendios. Tamén vostede acaba de falar de rapidez na tramitación das axudas. Pois, a ver, eu voulle confesar unha cousa, eu non fun a esas zonas afectadas primeiro, evidentemente, por respeto, pero, bueno, eu creo que o que sí que deberían de facer vostedes é ir ali e dar a cara. Porque se tramitar axudas de maneira rápida é, por exemplo, como están a facer, entregar 500 euros
aos veciños afectados polos fumes para a reposición dos tubos da traída cunha axuda de 500 euros por kilómetro de tubo, eso é tramitar unha axuda con rapidez e ser solvente co problema que teñen os veciños das zonas afectadas. Porque esas son as axudas que están entregando. 500 euros por kilómetro de tubo. Esa é a rapidez, a responsabilidade, a sensibilidade do Partido Popular de Galicia e do presidente Rueda as zonas afectadas. Tamén falou de que en ningún Pacífico de Rueda criticando a labor do goberno. O goberno está presidido por un presidente e hai unha ministra de Defensa que forma parte do goberno de España e que recibiu críticas duras de todo o goberno galego. Pero, bueno, ese modus operandi que manifestou anteriormente a alcaldesa noutro punto, canto peor, mellor. É unha directriz, entendo, que lles mandarán nos argumentarios do partido de xerar crispación e de contaminar o máximo posible. Porque a lealdade institucional do Partido Popular estea no goberno da Xunta, co goberno central, ou este aquí nesta sala con este goberno municipal, non existe. Pero o veñen demostrando, eu sei que é unha política que a están a aplicar en toda España, porque, bueno, tamén temos compañeiros en outros lados e nos trasladan que ese é o modus operandi. Pero estén atentos, porque as enquisas xa ven que lles comen as papas outros. Entón, miren e velen moito máis polo interese dos veciños, tanto aquí como en Oimbra, en todos aqueles concellos afectados polos lumes, non veñan a vender o panfleto nin a publicidade que teñen instalada na televisión de Galicia para vender a realidade que non existe neste caso despois da extinción de incendios en toda Galicia. Nada máis, moitas grazas. Ben, creo que neste tema está todo dito, e moi ben dito, ademais. O da Lei de Servizos Sociais, só llevo a decir que podo comprender o seu descoñecemento, pero que cando queira lemos esa lei e vemos quen ten a competencia no servizo de axuda no fogar, porque unha cousa é a xestión, que os veciños teñan que solicitar axuda no fogar nos concellos e non dirixirse á Xunta de Galicia, e outra cousa é quen ten as competencias. Pero, bueno, non é tema para este debate. Non quero distraer a atención dun tema tan serio como esta vaga de lumes que sufriu Galicia. Entón, cando queira, debatimos sobre servizos sociais e as competencias en servizos sociais no máis amplo sentido da palabra, cando queira. Señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra? 4 do Partido Popular. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? 6. Ben, pois esta moción queda aprobada co voto a favor do Bloque Nacionalista Galego, dos concelleiros non adscritos e do Partido Socialista, e o voto en contra do Partido Popular. Punto seguinte. E o punto 10º, moción do PP para a adopción de medidas para subsanar e vixiar o abandono de fincas. Voceira Popular ten a palabra. Nos últimos anos, moitos veciños e veciñas veñen trasladando a súa preocupación polo estado de abandono no que se atopan numerosas fincas situadas en diferentes barrios e parroquias do noso termo municipal: Saavedra Meneses, A Condesa, Roibeira, A Graña, Piadela, As Carañas, Infesta, Angustia, Castro, Camiño da Veiga ou mesmo dentro do casco urbano. Esta situación xera problemas evidentes, riscos de incendios forestais, especialmente na tempada estival, contravindo o disposto na Lei 3/2007 do 9 de abril de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, que obriga as persoas propietarias a manter limpas as parcelas nunha franxa mínima de 50 metros arredor de vivendas, núcleos habitados, edificios ou instalacións.
problemas de salubridade pública ao converterse estes terreos en focos potenciais de pragas e infeccións, cuestión regulada pola Lei 33/2011 do 4 de outubro Xeral de Saúde Pública e pola Lei 7/1985 reguladora das bases de réxime local, que atribúe aos concellos a competencia de velar pola hixiene e salubridade nos espazos públicos. Impacto negativo na imaxe urbana e na convivencia veciñal, incumprindo a obriga legal de conservar os bens inmobles prevista na Lei 2/2016 do Solo de Galicia, que establece o deber das persoas propietarias de manter os terreos en condicións de seguridade, salubridade e ornato público. Compre lembrar que tamén os concellos, como a administración máis próxima á cidadanía, deben dar exemplo no cumprimento destas obrigas respecto das súas propias parcelas, de conformidade co artigo 25 da Lei 7/85, que recolle entre as competencias municipais a ordenación, xestión, execución e disciplina urbanística, así como a protección do medio ambiente e a prevención de incendios. En virtude do anterior, o Concello de Betanzos debe intensificar as accións de detección, vixiancia e execución subsidiaria, cando proceda, para garantir que tanto persoas particulares como administracións dean cumprimento á normativa vixente e, máis importante se cabe, garantir a seguridade da veciñanza e o seu patrimonio, así como patrimonio público e ou das empresas privadas. E por iso, que dende o Grupo Municipal do Partido Popular solicítase, en base ao Regulamento Orgánico Municipal, os seguintes acordos: que dende a Concellería correspondente se realice unha campaña de inspección e identificación das parcelas e fincas que se atopen nun estado avanzado de abandono dentro do termo municipal. 2. Que unha vez detectadas as devanditas propiedades se inicien de inmediato as accións administrativas previstas na Lei do Solo de Galicia e na Lei de Prevención de Incendios Forestais, incluindo os requerimentos de limpeza ás persoas propietarias. En caso de incumprimento e execución subsidiaria por parte do Concello repercutindo os custos ás persoas responsables. 3. Que os acordos anteriores se executen coa máxima celeridade, especialmente durante a tempada de alto risco de incendios, garantindo a seguridade e a salubridade da veciñanza. 4. E último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira en quen delegue leve a bo fin os presentes acordos. Es nada. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, compartimos a preocupación da moción do Partido Popular, porque é a preocupación dos veciños e veciñas por abandono de fincas, tanto en barrios como parroquias ou núcleos de poboación do noso concello. Situación que afecta a seguridade, a salubridade e tamén a conservación do noso patrimonio natural, tanto público como privado. Este non é un tema novo para nós, pois é sabido por todos que en múltiples ocasións trouxemos este asunto ao pleno, aportando referencias catastrais de parcelas concretas que precisaban actuacións inmediatas. Tamén hai que recoñecer que en moitos casos sí que se actuou e iso non lo recoñecen os veciños. Isto demostra o noso compromiso co seguimento efectivo desta cuestión. De feito, neste mesmo pleno acabamos de debatir unha moción do noso grupo sobre concienciación veciñal que incluía a limpeza de parcelas, unha iniciativa que complementa as accións de inspección e execución subsidiaria que se propoñen nesta moción. O esforzo educativo e preventivo da cidadanía é esencial para que as medidas legais funcionen de maneira eficaz. Mais queremos facer tamén unha crítica constructiva. A moción cita a varios núcleos, varios barrios afectados, como Saavedra Meneses ou Roibeira, pero esquecen outros como Touriñao ou Braxe, onde varios veciños protestan de xeito continuado. Algúns, mesmo próximos ao seu grupo, que se puxeron en contacto con nós para manifestar o seu malestar ao ler esta moción e ver que son esquecidos. E pedíronnos que os mencionásemos neste pleno e nos estamos a disposición dos veciños e, por suposto, que cumprimos con esa demanda. Por iso insistimos na importancia de concretar as fincas coas referencias catastrais que peiso están, como nos facemos, para garantir unha actuación xusta e eficaz. En definitiva, apoiamos os obxectivos xerais desta moción, a inspección das parcelas, a comunicación ás persoas propietarias e, se é necesario, a execución subsidiaria. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Ben, pois volvendo ás palabras da moción anterior, votamos valos fora cando non nos interesa. Poñen vostedes aquí a Lei 3/2007 do 9 de abril. Esa lei, que traio aquí impresa, por si alguén a quere ler, pon que o órgano competente ao que lle corresponde a xestión é a Xunta de Galicia. Non o poño eu, pono a lei. Esa lei que poñen vostedes aí.
As competencias da Xunta de Galicia en materia de incendios forestais serán exercidas polo Consello da Xunta. Aquí piden que sexa a Consellería, máis ben sería a Consellería a que se ten que encargar deso. Despois, nesta lei, que lles gusta tanto, tamén pon competencias da comunidade autónoma, programar e executar actuacións de prevención e loita contra incendios forestais. Executar significa facelo, é dicir, non decilo, hai que facelo. Eso é a lei que tanto lles gusta. Podo seguir, Estas competencias serán exercidas polo Consello da Xunta de Galiza. É dicir, traen unha moción, piden nunha lei unhas cousas que non teñen nada que ver co que traen nesta moción. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, seguindo un pouco a liña da anterior intervención, pero bueno, dando datos do traballo que se realiza por parte deste goberno, pues salientar que o problema de abandono de fincas, pues evidentemente non se pode desvincular da falta de planificación, de compromiso e lealdade da Xunta de Galicia, que, como dicía antes, pues leva décadas desatendendo unha competencia que é súa e que, pues agora pretende, ou digamos, xa ten trasladada aos concellos como ese caixón desastre que mencionaba eu antes, porque, bueno, estamos ante un goberno que está por estar, que financia publicidade e ten, pois, a telegaita como escaparate desa política vacía. Pero, bueno, están os cartéis azuis, co logo ben grande, para anunciar, pois, esa política vacía, por non dicir outra cousa. Pero, ben, centrándonos no contido da moción, en Betanzos, como dicía antes tamén, pois somos moi conscientes da gravidade deste problema. Pero, bueno, a pesar dese abandono da Xunta de Galicia, pois non podemos, e como dicían vostedes na súa exposición de motivos, que somos a administración máis cercana ao cidadano, pois evidentemente damos a cara. E, por tanto, pois non podemos mirar para outro lado. Antes sinalaba que Betanzos, pois, máis ou menos suben e baixan por decenas. Temos ao redor de 700 expedientes abertos sobre franxas de biomasa. Dicía esa franxa de decenas porque, pois, moitos se van resolvendo, veñen outros novos e outros están en vías de execución. Pero voulle sinalar que todo o traballo que se ven realizando, pois, nos últimos meses e nos últimos anos, podo decirle que se fixeron limpezas subsidiarias tanto na zona rural como na zona urbana. Nos meses de xullo e agosto taláronse árboles que supoñen un risco, por exemplo, na zona da avenida Fraga Iribarne. Realizáronse rozas en camiños rurais ata en 4 ocasións, xa estamos na cuarta volta. O ano pasado fixemos 3 que considerábamos que eran pois necesarios, pero este ano, pois, coa climatoloxía que nos acompaña nas últimas semanas e nos últimos meses, pois vémonos na obriga de realizar unha cuarta ronda, e todo isto facemos, como sempre, cun persoal moi limitado, con recursos económicos e humanos limitados, e aínda así, pois, este Concello, pois, actúa, pois, con maior rigor posible, coa responsabilidade que lle corresponde a alguén que asume a responsabilidade de gobernar. Pero, bueno, centrándonos tamén pois máis no motivo da moción, porque falamos moito de nós e dos outros, creo que é importante dicir algo, e que ás veces pois se evita e que botamos culpas pois ás administracións. E que estamos falando na súa maior parte de parcelas que teñen propietario ou propietaria ou propietarios. As fincas
estamos de acordo que deben de manterse limpas e pois, o Concello pois, actúa subsidiariamente pois, despois de cumprir con procedimentos que moitas veces pois, son complexos e longos. E aquí tamén pois, quero facer un paréntesis porque falamos moito das lexes, a portavoz nacionalista mencionou, falamos de quen ten a competencia, pero vostede que está no Parlamento de Galicia, pois se tanto lle preocupa esta xestión, pois teñen a forza maioritaria para cambiar a lei e facer pois que eses procedimentos sexan máis curtos, menos burocráticos, e que a posibilidade de entrar a limpar unha parcela de maneira subsidiaria pois sexa, pois, por dar un exemplo, pois nunha semana. E cerrando paréntesis e retomando, pois, en canto falaba da propiedade destas parcelas, hai que sinalar que estas parcelas, pois moitas delas son multipropiedades, outras en expedientes de investigación que non están registradas os seus propietarios reais por resolucións de herdanzas, incluso con propietarios. Bueno, teño que dicir unha gran cantidade de propietarios que supostamente pois, residen no estranxeiro. Por exemplo, en Betanzos hai moita xente que ten propiedades que ten propiedades aquí e que están na Argentina e que evidente pois, dificulta moito que a tramitación e a notificación destes requerimentos. E a pesar de todo isto, pois este Concello, como dicía, pois fai ese esforzo con rigor e coa responsabilidade de gobernar, de garantir, na medida do posible, esa seguridade e a salubridade pública que corresponde. Posto que este goberno autonómico pois non cumple coas súas competencias, pois os concellos temos que dar pasos adiante. En este caso, pois este goberno está dando pasos adiante. Estamos a elaborar, estamos nos primeiros pasos de traballar nunha nova modificación da relación de postos de traballo para, nun futuro, pois incorporar a figura dun técnico de medio ambiente, que xa existen moitos concellos, do noso tamaño, pois moi poucos, que esperamos que poida pois, reforzar ese control, o seguimento e evidentemente a planificación destas actuacións que moitas veces se realizan de maneira subsidiaria. Técnico que, por certo, espero que sexa financiado pola Xunta de Galicia. Por tanto, estamos a traballar en medidas realistas, adaptadas pois, a nosa pequena capacidade que demostra pois, esa lealdade e esa vontade de mellorar e de compromiso pois, coa xestión pois, deste problema e na súa consecuencia de resolución de problemas que día a día pois, teñen moitos veciños e veciñas. Pero claro, vendo esta moción chama a atención, ou máis ben non chama tanto, a falta de empatía do Partido Popular de Betanzos. Un partido que se tanto di que pasea por Betanzos e que coñece pois, o día a día do que é a xestión municipal, pois debería de ter claro cales son a realidade, cal é a realidade e cales son as limitacións que ten este Concello. Pero bueno, estamos, como dicía anteriormente, nesa dinámica de facer oposición desde pois, o titular, subir unha foto ao Facebook dunha ao lado das pistas das minas, porque eu coñezo Betanzos, con 4 ervas, eso xa son malezas, cando se fixo a limpeza, pois evidentemente non onte nin antonte, senón a finais do mes de xullo. Pero bueno, nesa política de criticar facilmente nas redes sociais, pois montar o guirigay para facer, pois evidentemente, dano a este goberno. Pois como eu non pois utilizo esa ferramenta nese sentido para subir 4 ervas, o que sí que quero facer
recoñecer o día a día do Concello de Betanzos neste sentido. De feito, podo dicirles que estamos dando unha volta... Mira, podo dicirles dúas cousas. Hoxe é luns. Pois mire, o venres limpamos subsidiariamente 2 fincas. E podo dicirlle onde, no Barallobre. Unha serie de árbores que se fixe unha franxa de seguridade, porque estaban a piques de caer en riba dunha casa, e os propietarios, pois, un expediente que está en investigación. En fronte, pois, a esa mesma finca, tamén unha finca totalmente abandonada con unha silveira e que evidentemente pois, facía un dano a unha vivenda contigua a esta parcela. E por iso, con eses recursos limitados que temos, quero aproveitar a ocasión para recoñecer unha vez máis públicamente o esforzo dos traballadores municipais, que aparte de aguantar as presións deste concelleiro, porque son moi insistente, para que limpen pois, os camiños e que estea todo o máis presentable posible, pois tamén lles indica que limpen pois, estas parcelas. Por iso quero agradecer ese esforzo e que pois, moitas veces discutimos, vale a palabra, sobre todo ese esforzo de profesionalidade por ter pois, un Betanzos mellor e cubrir esas necesidades con ese pouco que temos. E xa remato a alcaldesa. Bueno, vai sendo. Ahora podo replicar a todos os grupos ou non podo? Bueno, si... Atenda a moción. En conclusión, eu vou a rematar, que sempre pagamos os mesmos, neste caso, os concellos. Hai unhas leis moi bonitas, outras no caixón, unhas propostas de leis. O sea, vostede, señora Vázquez, ten moito traballo no Parlamento de Galicia antes de presentar este tipo de mocións que realmente se van cubrindo as necesidades en virtud dos recursos que ten este Concello, e pídalle ao presidente Rueda, ese que é tan leal con todas as institucións, tanto do goberno como municipais, que dote de recursos aos concellos para facer fronte a estas situacións que cada día pois, van a peor, porque a previsión non é que vayan para mellor. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira Popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, mire, señor Hermida, por suposto que lle pode replicar a todo o mundo, pero temos que xogar nas mesmas condicións. Non sei canto tempo falou vostede, pero bastante máis do que lle corresponde regulamentariamente. Entón, bueno, se os demais máis nos temos que adaptar ao tempo, pois evidentemente vostede, por moito grupo de goberno que sexa, pois tamén debería de facelo. E mire, o que eu faga no Parlamento ou deixe de facer, pois evidentemente non é só cousa miña, pero eu o primeiro de todo son concelleira deste Concello e, polo tanto, teño todo o dereito a traer esta moción e todas as que consideremos oportunas para o ben de Betanzos. E, ademais, recordo que non é a primeira vez que o facemos. Non é a primeira vez que traemos unha moción destas características, porque é recurrente, ano a ano, porque hai queixas. Todos os días hai queixas. Evidentemente, todo non se pode facer, evidentemente, hai uns procedementos que hai que cumprir, pero, evidentemente, se pode facer máis. Por iso, recurrentemente, a traemos. Xa lle respondo, señor Villaverde, que falaba vostede de que non falamos de certas parroquias ou certas zonas de Betanzos. Mire, lea os acordos da moción. Nos acordos da moción non falamos de ningunha parroquia en concreto, falamos do termo municipal de Betanzos, das fincas en estado de abandono. Simplemente, no que é o texto da exposición de motivos, facemos referencia a uns barrios e parroquias que foron os últimos que nos trasladaron as súas queixas. Porque da parroquia que vostede fala, recordará que nesta sesión plenaria o Partido Popular non hai moitos meses que trouxe unha moción en exclusiva de toda esa parroquia. Polo tanto, pode decirlle a esa xente que, por suposto, ten todo o dereito do mundo a sentirse ofendida, pero non era a nosa intención, todo o contrario, simplemente poñemos de exemplo as últimas
cuestións que nos trasladan os veciños e veciñas de Betanzos, insistindo que nas propostas de acordos non falamos en exclusiva de ningunha, senón das fincas que están en situación de abandono. Eu en ningún momento escapei de decir, porque así o dixen, señor Hermida, vostede non sei se me prestou atención cando eu leía a moción, se a leu ou se a tiña preparado o que iba a decir, pero insisto, Lei 3/2007, que non é que nos guste, que existe, esa lei existe, aí está. En ningún momento falamos de que a competencia dos incendios forestais fose municipal, todo o contrario, pero nesa lei di que obriga as persoas propietarias a manter limpas as parcelas nunha franxa mínima de 50 metros alrededor de vivendas, núcleos habitados, edificios ou instalacións. E volvemos a falar tamén, señor Hermida, da obriga das persoas propietarias con respecto á Lei do Solo de Galicia, que establece o deber das persoas propietarias de manter os terreos en condicións de seguridade, salubridade e ornato público. Evidentemente, os propietarios e as propietarias son os responsables, pero se non o fan, o Concello, o que pedimos nesta moción, e insisto, que non é a primeira vez, o gallase xa a última, que o teñamos que facer. Pero, bueno, é algo recurrente porque así nos lo trasladan os veciños. E non só no Facebook, que nos non só traballamos polo Facebook e polas redes sociales, que falamos ca xente pola rúa. Moitas gracias, vais nada. Rematou, porque ten máis tempo, se quere. Rematou? Non necesito. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Ben, gracias, señora alcaldesa. Ben, contestarlle rapidamente a voceira do Grupo Popular, que nos entendemos o que vostede di, e é verdade, pero, bueno, nosos veciños pedironnos que pudésemos mencionar isto no pleno e nos, pois, facemoslle caso, igual que vostede, pois, lle fixo máis caso todavía aínda aos veciños que lle pediron que votase en contra de 157.000 euros para Betanzos. Cada un, evidentemente, libre de facer o que queira. Mais alá do debate das competencias, nós sí que agradecemos que o Concello asuma esta limpeza, estas actuacións subsidiarias. Nos somos conscientes do inxente traballo que fai, iba a dicir a Brigada de Obras, pero, bueno, un pouco a Brigada de todo, non? Porque son, a verdade, un grupo de traballadores que está sempre para o que faga falta e non podemos facer máis que agradecelo. Eso, nos pedimos que se siga con esa, digamos, política, que se faga vigilancia e actuación sobre esas parcelas que estén abandonadas, sempre garantindo a legalidade, porque ao final estamos falando dun tema que é seguridade e salubridade para a nosa veciñanza. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Puntualización. O debate é a competencia, quen ten a competencia de cada obriga, porque esas competencias son competencias da Xunta e o único que consiguen é que o Concello destine cartos a esas competencias e que se afogue cada vez máis, como xa falamos na moción anterior, co comedor, co SAF e con tantas outras cousas que lle corresponderían á Xunta de Galiza e que botábalos fora. Nesa lei, que tamén lles gustou moito, tamén pon as competencias dos concellos, claro que as pon, e pon colaborar. Colaborar non significa facer o traballo da Xunta. Tamén pon que sí, que ten que ordenar e executar as obras necesarias para manter o solo, pero a que non saben que poñen tamén? Poñen textualmente coa colaboración técnica e económica da Xunta de Galiza. Donde vai a colaboración económica da Xunta de Galiza? Brilla por súa ausencia. Con lo cual, con eso, o único que conseguimos é cada vez afogarnos máis con competencias que non son propias do Concello, que o Concello claro que ten que facer porque non vamos vivir nunha selva, pero non poden ser tan demagogos de traer unha moción como esta cando nesa lei que vostedes poñen aquí as competencias son todas súas. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista. Nada, moi brevemente, señora alcaldesa, pues compartir evidentemente as afirmacións da compañeira do Bloque Nacionalista Galego, pero, bueno, sinalar que vostede, señora Vázquez, a min descolócame, porque hoxe aquí é concelleira e mañán en Santiago é parlamentaria ante todo.
Entón, vostede non é capaz de exixirlle a Xunta aos seus compañeros de grupo parlamentario que cumplan a legislación. Digo eu, non? Pois o que pode facer, non sei se participa pois, en esas comisións de medio ambiente ou nos grupos de traballo que teñan no partido, e que se vostede é ante todo concelleira de Betanzos, pois defenda sempre os intereses de Betanzos alá por onde pasa. Ben sexa no partido en Galicia, ben sexa no Parlamento de Galicia, e evidentemente nesta sala, non como fixo no pasado pleno, que tal e como se mencionou reiteradamente, pois se puxeron de cu en contra de que Betanzos recibira 157.000 euros para invertir nunha infraestructura deportiva en Betanzos. Por tanto, creo que o primeiro que ten que facer, eu non lle vou a dar lección de nada, evidentemente, nin pretendo, nin son quen, pero sí que se coloque, vale? Porque a vexo un pouco descolocada nos diferentes contextos cando presentan pois, as diferentes mocións. E iso, que fagan cumprir a Xunta, vostede que ten esa oportunidade e o privilexio de facelo, que faga a Xunta pois, cumprir a lei que mesmamente fixo o seu goberno. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor secretario, que se someta a votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Ben, pois esta moción queda aprobada. Perdón. Sí, ten un minuto ou un pouco máis. Vou utilizar por primeira vez o minuto de explicación de voto para explicar un cambio de voto. Manifestei na primeira intervención o voto favorable a esta moción do meu compañeiro e meu, mas moitas veces nos traemos aquí, e de falo por todos, seguramente todo preparado, o noso voto preparado, pero non valoramos tanto o debate. Nos, no debate, a intervención da señora Rei sobre a Lei 3/2007 do 9 de abril, pois pareceunos interesante, valorámolo e decidimos cambiar o noso voto por esa abstención. Moitas gracias. Moitas grazas. Vostede ten un minuto moi escaso. 30 segundos, señora alcaldesa. Pois nos quero aclarar o voto porque evidentemente pois todos os puntos que se están mencionados aquí nesta moción do Grupo do Partido Popular pois están a cumprir pois con eses recursos tan limitados que temos e bueno, tamén por ese apoio técnico que pon pois nos diferentes acordos e sempre coa esperanza de que a Xunta de Galicia pois apoie pois esa política local de creación dunha praza de técnico de medio ambiente e sobre todo pois que a chegue a financiar como financia outro tipo de postos de traballo. Nada máis e moitas grazas. Ben, pois aclarado o voto, esta moción queda aprobada co voto favorable do Partido Popular e do Partido Socialista, a abstención dos concelleiros non escritos e do Bloque Nacionalista Galego. Pasamos ao punto seguinte. Arrogos e preguntas. Ben, primeiro damos lectura ás respostas ás preguntas do pleno anterior. Voceiro do equipo de goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Contestación ás preguntas realizadas no pleno de agosto de 2025. Respostas ás preguntas do BNG sobre a convocatoria de Comisión de Festas. A Comisión de Festas foi convocada en febreiro deste ano. Sempre se convocou con periodicidade anual, mas parecenos axeitado convocar a Comisión 2 veces ao ano. Nos próximos días os grupos recibirán a convocatoria. O motivo de non convocala antes foi por mor das vacacións do técnico municipal, que estes días se reincorporou ao seu posto de traballo. Respecto á limpeza e mantemento do noso núcleo urbano, estáse a realizar unha limpeza constante en todo o municipio, con baldeos frecuentes nas zonas de maior concorrencia da cidade. Ademais, compre lembrar que a recollida do lixo e a limpeza dos colectores son competencia do Consorcio das Mariñas, aínda que, pesar diso, dende o Concello estáse a intervir de maneira continua durante este verán, instalando novos colectores nas áreas con maior actividade e tamén en puntos da zona rural onde se detectaron máis dificultades. Agárdase que coa futura licitación do novo contrato de recollida de residuos que vai sacar o Consorcio das Mariñas se poidan mellorar de maneira notable esta situación e optimizar o servizo en todo o termo municipal. Sobre a xestión dos refogallos que xeran os desbroces, dende o Concello procúrase sempre o mellor modo de atender, de forma equilibrada, todas as necesidades de limpeza e mantemento do termo municipal.
Aínda que os medios dispoñibles son limitados, conseguiuse realizar ata 4 roldas de limpeza e roza en camiños municipais ao longo do ano, tal e como xa se expuxo nunha moción anterior. Ademais, en determinados casos, actuouse mesmo de maneira extraordinaria en vías que non son de titularidade municipal, como é o caso da AC 545 que pertence á Xunta de Galicia, coa finalidade de garantir a seguridade e o estado das comunicacións. Respecto á limpeza de beiravías, a limpeza das beiravías e a mellora da zona do rollo realízase de maneira constante, incluindo actuacións subsidiarias cando é necesario, como no caso do campón situado na parte posterior do solar contiguo, que durante anos xeraron molestias á veciñanza. Con responsabilidade e seguimento continuado, o Concello conseguiu que a propiedade asuma a limpeza ordinaria destas parcelas, resolvendo así unha situación que viña repetíndose cada verán. Ademais, esta zona está a mellorar grazas ás obras que se veñen executando, dando resposta a demandas históricas da veciñanza, como a instalación de lombos de asno para reducir a velocidade, a reposición de beiras rúas, a mellora da accesibilidade cun novo paso de peóns elevado, así como a eliminación de barreiras arquitectónicas no acceso ao edificio do rollo 62. Sobre as obras de rehabilitación do CEI Francisco Vales Villamarín, no transcurso das obras apareceu un contratempo nunha parede que provocou que se teñan que facer diversas actuacións que non estaban contempladas no proxecto. Isto provocou que o comedor se tivera que desplazar ao espazo que ocupa a biblioteca e será así ata o remate das obras. Respecto ás queixas do colectivo de taxistas, o Goberno local informou nunha xuntanza a todos os taxistas a intención de acoutar a zona adicada para a parada de taxis da Praza de Galicia, estando o dito colectivo de acordo coa proposta efectuada. Sobre a obrigación do Concello de proporcionar unha liña de teléfono e asumir o custe desta, do equipo e do mantemento está supeditada aos informes xurídicos pertinentes. Sobre as prazas reservadas para persoas con mobilidade e para usuarios da farmacia na Praza de Galicia, estas prazas vanse a reubicar en zonas próximas e estarán sinalizadas con total visibilidade. Respecto á declaración institucional sobre Palestina, esta cuestión xa foi tratada polo Pleno da Corporación. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto ás tarefas de mantemento no Centro Social de Maiores, o Goberno local é plenamente consciente dos danos existentes no edificio. De feito, o pasado inverno xa se realizaron melloras de pintado no interior, atendendo ás necesidades máis urxentes detectadas polos propios usuarios e polos servizos municipais. Así mesmo, o pintado da fachada e de outras actuacións de mantemento exterior están xa planificadas e acometeránse en canto sexa posible axustar a súa execución dentro da programación de obras municipais. Sobre a situación na que se atopa o contrato da concesión do Complexo Deportivo do Carregal, tras o reflectido no anteproxecto de forma do complexo, estamos a valorar todas as posibilidades de poder encaixar esas reformas clave, tanto no edificio da piscina municipal como a do ximnasio. Darase conta tamén do asunto no próximo Consello Municipal de Deportes, así como aos diferentes grupos políticos da corporación, en canto se produza unha inminente reunión coas persoas encargadas do devandito anteproxecto. Respecto ao convenio de cesión ás praceiras, segundo o informe emitido pola Secretaría Municipal, ante a ausencia de título xurídico válido, a natureza precaria das cesións, o vencemento do prazo máximo de concesión e a obrigación de garantir a legalidade administrativa, xustifícase plenamente a revogación do acordo que permitía estas ocupacións. A medida busca regularizar a situación do dominio público e evitar a consolidación de dereitos en o debido amparo legal. Todo isto conforme aos principios de legalidade, transparencia e defensa do patrimonio público. Sobre o arrendamento directo do edificio da Policía, a Policía local vai a situarse en dependencias municipais. Respecto á posta en marcha das videocámaras para o control, regulación, vixilancia e disciplina do tráfico na vía pública, este asunto será tratado nunha comisión de tráfico. Nada máis. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. En la calle Los Ángeles, a la altura del número 17, justo en la zona del paso de peatones, existe un socavón. Bueno, lo fui a ver personalmente, un pequeño socavón, ¿no? Pero que ha provocado varias caídas de vecinos y nos trasladan su preocupación por el riesgo y su seguridad. ¿Tiene previsto el equipo de gobierno solucionar este pequeño socavón cuanto antes? Siguiendo con la calle de Los Ángeles, en su enlace con la Rúa dos Ferradores se encuentra un paso de peatones prácticamente borrado, lo que dificulta su correcta identificación y pone en riesgo a quienes lo utilizan. Asimismo, los vecinos de la ribera trasladan la necesidad
de un tema que ya se habló en este pleno, de reubicar el paso situado delante del Barquico, ya que la falta de seguridad en ese punto genera frecuentes sustos entre conductores y viandantes. ¿Tiene previsto el equipo de gobierno repintar, reubicar este paso de peatones? Vecinos de la Cruz Verde y de la calle Dr. Fleming nos trasladan sus quejas por el ruido que producen varias arquetas al paso de los vehículos, un problema especialmente molesto durante la noche. En otras zonas del municipio ya se ha solucionado con un simple sellado o una simple fijación. ¿Tiene previsto el equipo de gobierno solucionar estos problemas? Vecinos de la parroquia de Requián nos trasladan su preocupación por la acumulación de maleza y falta de limpieza en aceras y caminos, en concreto en los núcleos de Infesta y La Graña, lo que dificulta el tránsito tanto peatonal como de vehículos y genera el consiguiente riesgo. ¿Tiene previsto el equipo del gobierno intensificar la labor de limpieza en estas zonas y mantenerlas en condiciones seguras y asequibles para los vecinos? Y quinto, vecinos del Mandeo nos trasladan las quejas por el estado del inmueble número 2, por lo cual trasladamos al Pleno si puede actuar y solucionar este problema cuanto antes. Nada más. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas. Antes da pandemia do COVID-19, o Concello de Betanzos ofrecía á veciñanza unha liña de axudas para a adquisición de material escolar. Estas bolsas desapareceron, foron sustituídas por outras axudas para a compra de equipos informáticos e novamente ficaron no baleiro. No BNG consideramos imprescindível que se retomen estas axudas, especialmente naquelas etapas de ensino non obligatorio en que non existe outro tipo de bolsas para a adquisición de material e dado o incremento de prezos deste material. Pode o equipo de goberno establecer unha liña de bolsas de material escolar en todas as etapas do ensino regrado? 2. As semanas pasadas abriuse o prazo para a inscrición de actividades dos locais sociais municipais. Neste sentido, ofértanse actividades para o mantemento físico e mental da veciñanza de Betanzos nalgún dos locais sociais dos barrios e das parroquias. Logo do anuncio destas actividades, algúns dos veciños e veciñas amosaron o seu malestar ao non ofertarse ningunha actividade no seu local social. Pode o goberno local explicar os motivos polo que os locais como os de Infesta, Guiliade, Angustia ou Tiobre quedaron fora da programación da maior parte das actividades? 3. A veciñanza das inmediacións das instalacións da antiga Escola Taller de Bellavista amosounos o seu malestar pola imaxe que presenta a zona. Nas proximidades da Polbeira, que se abre os días de feira, acumúlase material de todo tipo. Marquesiñas coa nova imaxe corporativa do Concello, diferentes modelos de maceteiros, bancos de González Villar e cantidades inxentes de lixo de todo tipo. Pode o goberno local proceder á retirada dos obxectos que non sirvan para seren usados e organizar a situación dos que si sexan útiles? Pode o goberno local limpar e mellorar a imaxe da zona? 4. No BNG sempre nos preocupa o estado das zonas de esparcemento do noso Concello. En esta ocasión chamamos a atención de dúas delas. Despois da súa remodelación, a veciñanza da Praza do Emigrante pídennos que lles traslademos a necesidade de instalar máis bancos na zona. Por outro lado, os usuarios do Parque do Xuncaliño pídennos que solicitemos a reparación dos xogos que se atopan en mal estado, o Valencín, por exemplo, e que se repinten os bancos totalmente desconchados. Pode o goberno local efectuar estas melloras? 5. A veciñanza dos Remedios trasladounos que con motivo da limpeza do camiño con auga a presión, os operarios, ao retirar as salpicaduras das fachadas con excesiva forza, introduciron a auga no interior das vivendas. Rogamos que en vindeiras actuacións se preste especial atención ás portas das casas para evitar que esta situación volva a producirse. 6. Pais e nais, coincidindo co inicio do curso escolar, amosáronnos a súa preocupación polo estado das marquesiñas do autobús, moitas delas sin laterais e mesmo algunhas sen teito. Rogamos que se revisen e se solventen estas deficiencias con urxencia, de maneira que na época de choivas o alumnado dispoña dun lugar axeitado onde abeirarse mentras agarda polo transporte escolar. 7. Veciños e veciñas das Cascas manifestaron o seu malestar polo estado de limpeza do cauce e das ladeiras do río Mendo ao seu paso pola zona. Podería o Concello proceder á limpeza? En que prazo se prevé realizar estas tarefas?
8. Algúns dos colectores soterrados que non están en funcionamento e que deberían estar clausurados seguen acumulando lixo, emitindo malos cheiros e favorecendo a presenza de roedores. Poderían proceder á súa limpeza e selado para evitar problemas de insalubridade? En que prazo se acometerán estas actuacións? Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Se pregunta en setembro de 2025. Bueno, desto xa falamos, pero como xa se falou neste pleno, queremos recalcar unha vez máis que os taxis urxen o seu teléfono para poder prestar o servicio tan básico como que eles prestan. Cando se lles vai repoñer e vais a facer dunha maneira segura ante o vandalismo que sofreu en outras ocasións? 2. Unha vez rematadas as obras de rehabilitación do mercado municipal, comprobamos nos decretos de alcaldía o desestimento das praceiras do seu dereito a desenvolver novamente a súa actividade profesional no citado espazo. Durante as obras, como é lóxico, procedeuse ao traslado para outros locais comerciais asumindo os gastos o Concello. A partir de agora, haberá algún tipo de relación contractual ou o que é o mesmo asumiránse por parte das arcas municipais o pago das rendas de alquiler? 3. Con respecto á inversión que se fixo recentemente no casco, a veciñanza está mostrando a súa preocupación polas calidades nos materiais do mobiliario. Moitos dos bancos ou maceteiros xa non os vemos nas rúas, ben porque algúns estaban xa en mal estado ou ben por cambios de ubicación que parece se van facendo sobre a marcha. Os atriles informativos, algúns xa non teñen dita información. Teñen pensado proceder á súa sustitución? Son conscientes de que os fondos veñen de Europa e que a falta de cumprimento pode traernos graves problemas? 4. Pais e nais de nenos e nenas que cursan os seus estudos no Colexio de Atocha preguntan se se pode dispoñer de algún membro do grupo da Policía Local para regular o tráfico nos horarios de comezo e fin da xornada electiva, xa que se están ao carón da Nacional e pode ser perigoso para a rapazada. No cruce da Ponte Nova todos somos conscientes de que é necesaria unha regulación con semáforos debido. O que tamén é certo é que os tempos de espera acaban desesperando. En horas de tráfico é normal, e ten que ser así, pero hai xente que circula por esas vías entre as 11 e as 8 da mañá cando o tráfico prácticamente é inexistente e teñen que esperar varios minutos ata que os seus semáforos se van en verde. Poderían establecer un sistema de regulación en ámbar durante esas horas para facilitar o tráfico? Hai uns meses procedeuse á limpeza da pista deportiva de Castro que se encontra ao lado da igrexa. Agora mesmo, no aparcamento do cemiterio atópase unha zona con un pequeno xardín con un banco e unha papeleira casi ocultos pola maleza. Poderían proceder a limpala? 7. Neste rogo queremos incluir varias zonas con fochangas que pensamos que urxe reparación. Entre elas están a pista do Martinete, a rúa que hai entre o Centro de Saúde e as pistas cubertas, a estrada que vai dende Cortiñán a Piadela en varios puntos, a zona de acceso á área de autocaravanas. 8. Varias persoas achegan nos rumores de que este ano non vai haber concerto da Ilusión e gustaríanos ter a información precisa para poder dar resposta a esa inquedanza. Poderían nos informar sobre se vai levar a cabo como de costume ou se hai algo de certo neses rumores. Mais nada, moitas gracias. Certo. Xa respondo agora. Como casi sempre con eses rumores raros que non sei de onde salen. Nada de certo. Sempre que haxa nenos e nenas que entren de novo a formar parte da banda, e sempre houbo, haberá concerto da Ilusión. E asistiremos unha parte da corporación con moita ilusión tamén. Ben, pois sen máis temas que tratar, levantamos a sesión. Boa noite.